Bueno, pois moi boas tardes a todos e a todas. Iníciase a sesión extraordinaria do Concello Pleno do día 6 de setembro do ano 24 para tratar os asuntos incluídos na orde do día. O primeiro expediente que traemos é a aprobación da fase 2 adicional 2/2024. Ten a palabra a señora secretaria para que dé a lectura ao ditame da Comisión Informativa de Asuntos Xerais do día 3 de setembro do ano 24. Cando que? Boas tardes, gracias, señor alcalde. Dada conta da proposta da alcaldía que de seguido se ensire, exposición e motivos. Remitida pola Diputación Provincial circular sobre a elaboración do POS adicional 2024 por maior achega de dita entidade provincial. Segundo consta en dita circular, a este Concello lle corresponde a cantidade total de 1.419.737 euros con 12 céntimos. En dita circular, no POS do adicional 2024, establécese que o Concello poderá destinar esta maior achega provincial asinada ao financiamento de gastos correntes e de investimentos financieramente sostibles, ben aos incluídos no plan complementario do POS 2024 ou ben a outros novos investimentos financieramente sostibles, polo que, de conformidade coas instruccións recibidas, presentouse na Diputación Provincial a solicitud de participación da primeira fase de dito plan, incluindo os seguintes proxectos aprobados no plan complementario POS 2024. Renovación Camiños de Montoán na parroquia de San Adrián, con un orzamento de 37.481 euros con 88 céntimos. Humanización Rúa Avenida de Cuba, con un orzamento de 148.091 euros con 38 céntimos. Total, 185.573 euros con 26 céntimos. Na circular da Diputación Provincial establécese que, no caso de solicitar a inclusión gastos correntes ou investimentos distintos aos aprobados no Plan Complementario 2024, deberás adoptar o correspondente acordo plenario e o prazo para presentar a documentación estará comprendida entre o 1 de xullo e o 13 de setembro de 2024, ambos inclusive. Dado que na primeira fase incluíronse proxectos aprobados no Plan Complementario de POS 2024 por un importe de 185.573 euros con 26 céntimos, o importe que resta para destinar aos novos investimentos financieramente sostibles e gastos corrientes ascende a cantidad de 1.234.163 euros con 86 céntimos, sin que o importe dos gastos correntes sexa superior a 375.331 euros con 81 céntimos. Consecuentemente, no uso das atribucións que me están conferidas, propoño ao Concello Pleno a adopción do seguinte acordo. Participar na segunda fase do Plan Provincial de Cooperación de Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos POS máis adicional 2024, da Diputación Provincial da Coruña, cuxas bases se coñecen e aceptan na súa totalidade, e solicitar a aplicación da achega provincial asinada aos obxectos que se indican a continuación. Achega provincial a gastos corrientes, 126.272 euros con 34 céntimos. Financiamento de investimento financieramente sostenibles non incluídos nos solicitados na primeira fase, renovación dos camiños das parroquias de Inxo, Mera e San Adrián por 183.499 euros con 19 céntimos. Renovación dos camiños das parroquias de Couzadoiro, Ladridos, Pasanta, Ortigueira e de Besos, 176.545 euros con 59 céntimos. Renovación dos camiños de Célticos por 77.395 euros con 93 céntimos. Renovación dos camiños das parroquias de Loiba, Célticos, Pasantes, Senra e Ermo por 381.326 euros con 76 céntimos. Reforma do Centro Social de Ortigueira por 50.031 euros con 7 céntimos. Área recreativa Xardín Julio Dávila por 39.092 euros con 98 céntimos. Adquisición camión recolector para o servicio de recollida do lixo, 200.000 euros. Total investimentos, 1.107.891 euros con 52 céntimos.
aprobar para os únicos efectos da solicitude de participación na segunda fase do POS adicional 2004 a relación dos proxectos, das obras e desplegos das administraciones que non estaban incluídos no plan complementario ao POS 2024 e que se relacionan na táboa que se acaba de ler. Segundo, declarar que o Concello ten disponibilidade municipal dos terreos para a execución dos investimentos que se relacionan nas tábulas anteriores e que solicitou as concesións e autorizacións administrativas que legalmente resultan necesarias. Comprometerse o Concello a incluir no orzamento municipal aos fondos necesarios para facer frente á achega municipal de investimentos incluídos na anualidade 2024 se houbera. Solicitar a Diputación Provincial da Coruña a delegación deste Concello da contratación e execución das obras ou subministración incluídos no plan, que se entenderá aceptada coa participación do Concello no plan. Declarar que o Concello non solicitou nin percibeu ningunha subvención de outras administracións públicas para o financiamento das distintas actuacións incluídas neste plan e, no caso de que existan axudas ou subvenciones concorrentes de outras administracións, achegarás ao detalle de cada unha delas, acreditándose que a súa suma total non supera o 100% do seu importe. Autorizar a Diputación Provincial da Coruña a obter as certificacións da Axencia Estatal de Administración Tributaria e da Tesorería da Seguridade Social nas que se acredite que o Concello está ao corrente nas súas obrigas tributarias e coa Seguridade Social. Facultar expresamente a Alcaldía para todo o relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo e o correspondente expediente. A Comisión Informativa de Asuntos Xerais, por 3 votos a favor dos concelleiros do Grupo Municipal do Partido Popular e da concelleira integrante do Grupo Municipal Mixto, señora Rego Martínez, e 3 abstencións dos concelleiros dos grupos municipales do PSOE e de Primeiro Ortigueira, acorda determinar favorablemente dita proposta e propoñer ao Concello pleno a súa aprobación nos propios termos. Moitísimas gracias, señora secretaria. Ten a palabra a señora Rego Martínez. Bueno, como xa se dixo na comisión informativa, o importe total do POS adicional son 1.419.737,12 e dos cales 761.686,84 son importe de obras e planes anteriores que non foron executados pola Diputación e que non se podían conceder moitas máis prórrogas. Entonces, non se podían conceder ninguna máis. Xa levábamos 5 anos de prórrogas. Entonces, pois por iso se atenderon as demandas veciñais con estes proxectos. Nesta segunda fase, os 126.272,34 van para gasto corrente. E nada, que todas estas propostas son cumprindo as necesidades da veciñanza. Muchísimas gracias, señora Rego. Ten a palabra o señor Marco Xal. Grazas, señor alcalde. Boa tarde a todos e a todas. Desde o BNG consideramos unha oportunidade que a Deputación da Coruña nos dese unha cuantía de casi 2,4 millóns de euros para mellorar o noso concello. Entre outras cousas, grazas á Deputación estamos podendo renovar ou mellorar camiños e pistas en prácticamente todo o concello, que xa se dixeron as parroquias, Insua, Mera, San Adrián, Cruzadoiro, Ladrido, Deveso, Céltigos, Loiva, Senra, Ermo, Ortigueira ou Espasante. Ademais destes camiños e pistas, outras obras moi necesarias como reformas en centros sociais, áreas recreativas ou renovación dun camión para a recollida do lixo. Tamén veñen de citar que gasto corrente e olvídanse dunha moi importante tamén, que a Deputación nos está dando cartos para pagar unha débeda, que penso que tamén é importante citarlo aquí, que a propia Deputación nos dá cartos para pagarlle cartos á Deputación. Con todo, que manda estas propostas é o Goberno Municipal e o que se vota en falta é que non se inclúan inversións en saneamentos, pois consideramos que son moi necesarios. Vostedes mesmos afirmaban cando estaban na oposición que eran moi necesarios facer investimentos nos saneamentos, pois producía unha progresiva contaminación da ría e a xente do mar estaba a sufrir as súas consecuencias. Agora están no Goberno e todo iso parece que quedou no aire. A ver se no POS do 2025 se acorda un pouquinho máis do abastecemento dos saneamentos e inclúen partidas para isto. Lembrarlles tamén que en xaneiro se solicitara pospoñar dito pleno uns días para poder incluir propostas desde o BNG. Eu daquela estaba de baixa e só pedía 1 día ou 2 días de ampliación para
para engadir propostas, pero, bueno, como sempre, esta foi desatendida por completo. De todas formas, imos deixar que aproben o punto, pois consideramos que moitas das obras e servizos que nos xogamos con estas inversións son importantes para o benestar da nosa veciñanza. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Marcos Xal. Ten a palabra a señora Ana Franco. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, eu, en primeiro lugar, gustaríame decirlle aos veciños a importancia deste pleno que celebramos hoxe, porque estamos falando que entre todos os puntos que hoxe vamos a tratar suman máis de 2 millóns de euros. Nalgún caso de inversión, como é este primeiro punto do post adicional, e noutros casos simplemente gasto corrente ou incluso despilfarro, como veremos despois. Neste primeiro punto, como decía a señora Rego, estamos a falar de unha cantidade de prácticamente 1.420.000 euros que a Deputación da Coruña pon a dispor do Concello de Ortigueira para facer proxectos a través deste post adicional. Vendo que se trata efectivamente de casi 1,5 millóns de euros, calquera pensaría que o goberno de Calvin Rego aplicaría estes cartos en todo aquelo que ano tras ano e pos tras pos pedían e exixían ao goberno anterior. Eu recordo como protestaban vostedes, tamén o facíamos nós, porque o goberno socialista invertía en aglomerados en quente, habendo tantas inversións por facer e tantos kilómetros de pistas por amañar. Incluso a señora Rego, lembro que nun pleno, ou nalgún máis, chamaba ao señor Muras o rei do aglomerado, non sei se se acorda. Pedían daquela que se reparase dunha vez o muro de San Roque, porque pagábamos mes tras mes máis de 2.000 euros no apuntalamento de dito muro. Pedían tamén, incluso presentaron algunha moción, que se fixeran inversións en saneamentos, en San Xoán, en Espasante, en Cuíña, Senra, Ladrido, San Adrián, porque pagábamos e pagamos ano tras ano moitas sancións por vertidos irregulares na ría de Ortigueira Ladrido. Falaban daquela, e tamén o decíamos nós, da falta de consenso para os proxectos presentados ao POS, o que o señor Calvín chamaba daquela os trágalas. Por iso, con máis de 1.400.000 euros, todos pensamos que farían no goberno o que lle pedían ao goberno anterior que se fixera cando eles estaban na oposición, que consensuarían coa oposición os proxectos, que incluirían neste POS, ademais de pistas que son, por certo, moi necesarias, proxectos de saneamentos e, sobre todo, que incluirían, alo menos, unha parte para a reparación do muro de San Roque que tantas e tantas e tantas veces pediron aquí estando na oposición. A sorpresa é que nin consenso, nin muro de San Roque, nin saneamentos. Resulta que, señora Rego, vostedes o que querían era quitarlle a coroa ao señor Muras para ser vostede a reina do aglomerado e vostede o rei, señor Calvín. E non só eso, senón que empregan cartos que estaban inicialmente adicados a proxectos de saneamento en Cuíña ou en San Adrián, que efectivamente non se fixeron, e os transforman directamente en aglomerado. A pesar de que seguimos pagando multas por verquidos, unha aínda hai unhas poucas semanas, a pesar de que seguimos facendo eses verquidos incontrolados de augas fecais á ría de Ortigueira Ladrido, a pesar de que o muro de San Roque sigue igual que cando vostedes protestaron e sacaron fotos e pediron que se reparase, a pesar de que nesta ocasión sí tiñamos cartos para facer saneamentos e para o muro de San Roque e tamén para amañar pistas, pois vostedes colócanse a coroa dos reis do aglomerado e gastan máis de 300.000 euros en aglomerar o rural. Señora Rego, o aglomerado é para núcleos urbanos, non para o rural. Eso decía vostede hai 2 anos. Cando estaba equivocada? Antes? Agora? Ou sempre? E fíxense que nós estamos moi contentos, moito, de que se amañen as pistas. Hai algunhas aquí que eran moi necesarias. Outras non tanto. Tampouco vamos a facer como facían vostedes, que según quenes eran os que vivían nas pistas afectadas, pois a vostedes lles parecía ben ou lles parecía moi mal. A nós impórtanos moi pouco se os afectados polas pistas que traen hoxe aquí son ou non amigos seus, que de seguro que algún hai, porque o realmente importante é que as pistas necesitan amañarse, viva quen viva nelas. O que podemos poñer en cuestión é a prioridade de algunha delas sobre outras que non aparecen nestes proxectos que nos presentan hoxe aquí. Traen algunha que levan a vivendas sin habitar. Quen vive en civil?
Outras que as aglomeran, aínda que non leven a ningunha vivenda. Digo eu, por que temos que aglomerar en Miñaño a pista que leva ao sendeiro do borde litoral? Entendemos que a parte de arriba, onde sí que hai vivendas, é totalmente entendible, pero a que vais hacia o sendeiro, que sentido ten meterlle aglomerado en quente? E aquí aparece outra das súas demandas cando estaba na oposición, señor Calvín. Acórdase do plan director de pistas? Onde está? Que ten o seu plan director de pistas en contra dos veciños de San Claudio? Señor Calvín, que lles fixemos para que con máis de 800.000 euros en pistas non gasten nin un só euro en San Claudio? O problema aquí, señor Calvín e señor Arrego, é que vostedes non teñen proxecto, nin ideas, nin tampouco teñen ganas de traballalas. Vostedes foron pola vía fácil. Para que se van a complicar a vida facendo o que pedían na oposición, podendo facer xusto o que criticaban? E encima non teñen ni que pensar. Todo o presuposto en aglomerado e listo. O resto de proxectos incluídos seguro que tamén son necesarios, non temos ningunha dúbida. Inclúen unha área de xogos na zona dos xardíns Xulo de Ávila. Entendemos, porque non o temos moi claro, pero entendemos que así que o parque actual non se vai a tocar. Pero mire, por que non quitan un pouco de aglomerado e fan tamén un parque infantil en Senra? Algo que levan reclamando moitos pais e nais para que os nenos teñan ali un sitio onde xogar. O millor aínda, voulles dar outra idea. Por que non acudimos con ambas propostas, coa dos xogos nos xardín Xulo de Ávila e coa de Senra, a orde que saca a Xunta todos os anos para facer parques infantís e aforramos eses cartos para outras inversións? Voulles ler varias noticias. La Xunta colabora con cerca de 175.000 euros en el acondicionamiento de parques infantiles en Cabanas, Ares, Mañón, Mugardos e San Sadurniño. Nova do 13 de outubro de 2023. La Xunta aporta 35.000 euros al Ayuntamiento de Chantada para mejorar el parque infantil de la Alameda. Nova de 15 de novembro de 2023. Novas sacadas da página web da Xunta de Galicia. La Xunta invierte 35.000 euros en la ampliación y mejora de 3 parques infantiles en San Cibrao das Viñas, Ourense, Nova, do 13 de marzo do 2023. Por que non acudiron a esta convocatoria ou por que non acudimos a que van a sacar a principios de ano e investimos estes cartos noutra cousa? O mesmo fixeron, seguro que se acordan, coa maquinaria do gimnasio, gastaron os cartos do POS cando había orde da Xunta con subvencións para o mesmo concepto. Por certo, cando vamos a ter a maquinaria nova no gimnasio? 200.000 euros tamén vamos a investir nun camión de basura, entendo que novo, porque por estes cartos debe ser un vehículo novo. Temos todos os camións averiados e a solución que atopan vostedes é comprar un novo. Eu non sei se a mellor opción é un novo ou un de segunda mão. O que sí que sei é que un camión novo non significa que non teñamos que facer mantemento, ni nos exime de ter averías. E que seguramente sí que por moito menos poderíamos adquirir un de segunda man con poucos anos e poucas horas de uso e así empregar o resto do importe para outras inversións. Pero como decía, aquí parece que van ao fácil, canto máis custe o camión, menos temos que pensar en que invertimos os cartos. Tamén me gustaría saber que van a facer cos vellos, se os pensan reparar, sei que hai algún que perde hidráulico por todas partes, ou se cando teñamos este camión novo van a mandar algún para a chatarra ou non. En resumo, volvemos a ver como o seu goberno fai o contrario do que pedían na oposición. Volvemos a ver como pedían consenso nos proxectos e agora nos presentan trágalas. Como pedían menos aglomerado, máis saneamento e hoxe nos traen cartos que estaban adicados a saneamento convertidos en aglomerado. Como exixían a reparación do muro de San Roque e hoxe seguimos pagando mes tras mes máis de 2.000 euros no apuntalamento. Señor Ponce, sigue levando a conta do que pagamos polo apuntalamento? Canto levamos pagado? Canto no seu mandato? Pode ser que máis de 30.000 euros? Mais ou menos? 2.272 euros e medio máis ou menos por día. Por mes. Por mes será. 72 euros. Moi ben. Pois Ortigueira necesita outro tipo de proxectos que melloren a vida dos veciños. Necesitamos pistas, por suposto que sí, pero tamén necesitamos saneamentos, que eviten os verquidos na ría e deixar de pagar sancións todos os anos. Necesitamos parques infantís, por suposto que sí, tamén nas parroquias, como Senra ou Espasante, que sendo o segundo núcleo de población non ten un parque infantil decente.
Necesitamos, como quedou claro no anterior pleno sobre socorrismo, mellorar as praias, os balizamentos, os accesos, as casetas, o material. Pero, sobre todo, o que necesitamos é un proxecto do que queremos facer, un proxecto a plazo, unha programación que é máis importante e prioritario e que se pode facer nestes 2 anos e pico que nos quedan de mandato. E, sobre todo, necesitamos deixar de improvisar, de gastar por gastar, de meter aglomerado en pistas que non o necesitan simplemente porque non sabemos que facer cos cartos. Hai que dedicar máis tempo aos proxectos e menos ás festas. Hai que facer algo máis que aglomerar, señores do Goberno. Moitas gracias. Moitas gracias, señora Franco. Ten a palabra o señor Muras. Boas tardes, compañeros da corporación, e boas tardes, señor alcalde, perdón. Boas tardes, veciños e veciñas que nos acompañan e os que nos están oindo nas súas casas. Gracias a un equipo que no último mandato, pues pudemos poñer no pleno para que todas as persoas que quixeran ver os plenos que os viran. Antes non había tal cousa. Bueno, eu simplemente quero decir varias cousas. Unha delas é que temos que dar gracias todos á Diputación Provincial, tal como mencionaba o noso compañeiro Marco Xal. Da Diputación Provincial da Coruña nunca se fala. Os méritos aquí en este Concello son todos, vistas as publicacións, son todos para a Xunta de Galicia, cando a Xunta de Galicia aporta o que pode aportar, que é moi pouquiño, porque son 313 concellos en toda a comunidade autónoma de Galicia e para todos non hai, ten o que ten e aporta o que aporta según as súas competencias. Quen nos salvou antes da situación económica crítica que tiñamos no Concello de Ortigueira foi a Xunta de Galicia, foi a Diputación Provincial da Coruña, e que nos sigue salvando neste momento sigue sendo a Diputación Provincial da Coruña. A Diputación Provincial da Coruña danos máis de 2 millóns de euros para as decisións que queiramos tomar hoxe no pleno, máis que o Concello de Narón, máis que o Concello das Pontes. Ese é o que recibimos no Concello de Ortigueira. E non é só que non lle demos non é darlles as gracias, é darlles o seu recoñecemento, porque sin esta aportación que nos dá, con dereito, como outros concellos, os dos 93, 92 que somos na provincia da Coruña, temos dereito a este diñeiro, pero tamén temos dereito, ou teñen dereito a que nosotros recoñecemos que gracias a esa aportación que nos dan podemos facer moitas cousas. Doime cando se tapa un escudo da Diputación Provincial da Coruña na presentación dun vehículo no Concello de Ortigueira. Doime que non se poña en valor que ese vehículo foi entregado ao Concello de Ortigueira gracias á aportación da Diputación. E tamén me doy as bromas que hai ao redor de ese acto e dese momento. Para min é unha falta de respeto grandísima. Doime que non saian as publicacións dos cartéis das distintas pistas que se fan no Concello de Ortigueira, onde pon o logotipo da Diputación Provincial e a inversión que hai, tales como mesmamente o colexo José María Laje. En ningún momento vi ningún tipo de publicación da inversión que se fixo e cambiáronse máis de 600 metros de canalóns e canaletas e canalóns, e máis fixose toda a pavimentación exterior. Parece que, como é do goberno anterior, pois o Concello de Ortigueira, pois en este momento ao goberno non lle interesa dar publicidade desta obra. É unha obra de cultura, señora Concelleira de Cultura. É unha obra que merece toda a publicidade, igual que todas as que están facendo vostedes. Igual que todas as pistas que se están facendo no Concello de Ortigueira e que vexo que non teñen publicidade. Nas Neves, a que vai a Gonzalvo ou Casabella, nin o publicidade. E moitas outras que están facendo no Concello, nin o publicidade. Porque veñen do goberno anterior. Comete un error grandísimo. Tamén lles digo que moitos anos aquí se dixo que o Concello de Ortigueira que tiña unha deuda. Eu defendín sempre que a deuda da Diputación Provincial do Concello de Ortigueira que era cero, que na Diputación Provincial non tiñamos deuda como tal, e así como é, porque que entidade, que persoa, que empresa, que banco lle dá cartos ao deudor para que ese mismo os devolva ao mesmo sitio, como é o caso que está pasando agora. A Diputación Provincial está lle dando cartos ao Concello de Ortigueira
de 4 millóns de euros que se habilitaron non ao Concello de Ortigueira, a moitos concellos, que eu teño a táboa de todos os concellos que acudiron ao PAI. Dalles ese diñeiro para que ese mismo diñeiro o devolvan, e non é así, é que xa non lo entrega, xa lle lo retén. Primeiro dállelo, retéñelo e ingreso. E os que non acudiron ao PAI en ese momento, dilles que lle lo dan igual para que non teñan un trato desigualitario, pero que o adiquen a gasto corriente. Iso podo demostrárllelo cando queiran. Logo, é dicir que nós saneamos nos nosos mandatos, saneamos as contas do Concello de Ortigueira o 100%, que a Diputación da Coruña lle está dando un diñeiro agora ao Concello de Ortigueira para que aporte a ese plan de aforro e investimento, igual que moitos concellos, de todas as siglas políticas, do Partido Popular, do Partido Socialista, do BNG e de outros. Todos están facendo o mesmo. Logo, todo o que dicían vostede no seu momento, pois non era certo, e a deuda do Concello de Ortigueira nós deixámola a 0,00 euros. Por outro lado, teño unha parte destes 2.300.000 que corresponden a proxectos que non foron executados. Levan aquí 14 meses. A maior parte dos proxectos, ou podo dicirles que o 90%, tiñan todos os permisos e todas as autorizacións para ser sacados a licitación. Non o sacaron a licitación porque non quixeron. Simplemente porque viñan dun mandato anterior e non interesaba. 731.000 euros que no seu momento lles direi a estes veciños que tiñan estas inversións concedidas, aprobadas en pleno, con diñeiro apartado da Diputación para facer as súas obras, e que vostedes os deixaron vencer, os deixaron caducar. Esa é a realidade, non? Despois tamén lles quero decir que sí que, efectivamente, pola señora Rego foi calificado como o rei dos aglomerados. Non é unha palabra que me guste, o de rei, para nada, simplemente, pois é unha decisión que eu consideraba pois a máis adecuada. Eu vexo pistas no Concello de Ortigueira, como dixen aquí máis dunha ocasión, onde levan saído máis de 300 e ao mellor cerca dos 500 camións de madeira cargados, tractores e demais, en pistas aglomeradas en quente. Siguen aí, non hai que tocarlles absolutamente para nada. Gustaríame que nunha pista de río asfáltico saíren simplemente, pois, podo dicir que 30 ou 40 ou 50 tractores. Estaría a pista totalmente desfeita. Esa pista non hai que tocar a nada. Na liña que lles dixen, ese plan que vostede ten, señor alcalde, que dice que había que facer un plan, que eu estou de acordo deso, un plan director para todas as pistas de aglomerado. Eu faigo cando queira, o goberno, en este momento o goberno é seu, e a decisión de facer o plan antes, no medio ou despois, é súa. Faiga ese plan. O meu plan tiña o feito na miña cabeza, e o meu plan estaba moi claro, que era aglomerar todos os lugares de Ortigueira, o que son os lugares en 4 anos, e conexionalos nos 4 seguintes. Eu eso demostro-lles cando queiran que eso era totalmente posible, como iba sendo, porque poucas quedaban por aglomerar. De feito, estas que están aglomerando vostedes agora, a maior parte estaban medidas para aglomerar, e polo que vexo nas facturas o proxetista sigue sendo o mesmo. Logo quero dicir que me alegro que siguen continuando co traballo que estaba feito antes. Digo nun sentido positivo, nun sentido constructivo, porque todas esas pistas que estaban medidas, algunhas que van aquí agora, cito algunha, como a de Paredes ou outras, ou a de Seville ou outras que hai, xa viñan do goberno anterior, medidas para facer ese aglomerado. Si teño que criticar algo negativamente, que é a pista que vai do Burgos a Algueirón, que non está neste, pero creo que é un erro grandísimo, e creo que si están en un momento de corregir este erro, que o deben de facer. Aglomerouse a pista que vai ás casas de Salgueirón. A seguinte iba a ser a pista, polo menos quedou metida, que vai ás casas de Penouseira. Quedou metido tamén e aprobado con consignación
o que vai dende o Coto a Salgueirón en aglomerado en Quente. O seguinte paso sería aglomerado en Quente de Salgueirón ao Burgo, e o seguinte sería do Burgo a Pereira, a Cancelo. Ese é un traxecto que ten moito tránsito de camións cargados de madeira, tractores, camións e demais. Vostedes plantexan facer un río asfáltico doble. Eso vai durar 2 días. En 2 días eso está totalmente destrozado, como vais a ver, e teremos que volver a gastar outra vez cartos en esa pista. Eu creo que se debe facer como estaba planteado. Está planteado o Coto Salgueirón, que xa está cerrado, en aglomerado en Quente, Salgueirón o Burgo, cambiar o doble rego asfáltico por aglomerado en Quente, que vale igual, o coste exactamente ou pouco máis, prácticamente, e despois queda outro trociño que é o Burgo Cancelo. E si quedaríanos ese traxecto quedaríanos feito. Bueno, eu vexo aquí cousas que non entendo. Vexo que hai veciños de Ortigueira que lles din que non poden facer arreglos nas pistas, como é o caso da pista do Monte en Senra, que non teñen cartos, que lle fan ese rebachado porque non hai máis cartos, e vexo que se están tirando os cartos por outros lados, por outros sitios, non? Non me parece que eso teña sentido. Creo que hai que levar un orden e que hai que levar un plan, como di vostede, teño na cabeza como tiña eu, ou teño un papel en un documento como plantexaba vostede. Bueno, eu simplemente, pois, quedanos aínda moito pleno que falar. Vexo que isto que non leva sentido e vou non mencionar máis tarde. Unha parte deste diñeiro que están vostedes metendo en inversións tiña que ir adicado ao gasto corriente. Meteron gasto corriente unha cantidad moi pequeniña. Esa cantidad pequena que meten gasto corriente, logo vai ter, que non meten gasto corriente, logo vai ter as súas consecuencias. Eu, como lles dixen, pasei moitas horas en este despacho, sufrí moito en este pleno, paseino moi mal en este concello, pero todo eso me valeu para aprender a xestionar unha institución como é o Concello de Ortigueira. Quizás para outro tipo de institucións non esteña preparado, para esta institución sí. Eu estou aquí para colaborar, para ofrecerme a colaborar con vostedes, para aportar a experiencia que eu fui adquirindo aquí durante todos estes anos, porque o que faigamos ben é ben para todos os veciños e o que faigamos mal é mal para todos os veciños. O Concello vai desencamiñado económicamente. Eu advirto hoxe, non sei se despois vou ter ocasión de dicilo, vamos hacia outro plan de axuste, directamente. É unha pena, porque nos costou moito sair do outro, pasamos 10 anos intervidos polo Ministerio, e eu que digo agora, e digo moi claro, e con todas as letras, o Concello de Ortigueira vai dirixido totalmente hacia un plan de axuste. Non tardaremos. Non pasarán estes 3 anos, ni quizás pasen ao mellor 2. Eu digo hoxe aquí, este viernes ás 4 da tarde. Por qué? Porque non se sabe traballar. E porque hai gastos que non se pode gastar, porque nosotros como Concello pobre non debemos pensar en dar riqueza, igual que un rico pois non pensa en dar pobreza, nós tampouco debemos pensar en dar riqueza porque non estamos en condicións deso. E non podemos dar o que non temos, porque se damos o que non temos, o que estamos facendo é empobrecernos máis. A todos nos gusta resaltar, como goberno, como alcalde, que eu fui o mellor alcalde do mundo, e fui moito mellor que Muras, fui moito mellor que Antonio Campo, fui moito mellor que don Jesús Varela en paz descanse, ou outros que houve, o señor Girón. Eu fixen a miña xestión, eu non fui ni mellor ni máis malo. Eu fixen o que puiden e deixei o Concello saneado, totalmente saneado. E agora dame moita pena que volvamos outra vez a unha situación de intervención como tuvemos antes, e un Concello intervido pois en sí polo Ministerio e sin posibilidades de futuro. É o que estou vendo,
Vostedes no seu momento sacaron en prensa que o Concello, cando eu deixei, que non tiña para bolígrafos. Eu gustaríame saber o que ten agora, porque partidas, como dixen, como a de cultura, hai meses que non ten nada. Hai meses que non ten un duro, pero seguimos facendo cousas como se os tuéramos. Seguimos tirando da riqueza cando estamos na pobreza. Podemos facer conciertos no verán, aínda que nos guste, que a mí encántame eses conciertos que se fixeron no verán. Estamos en condicións de facelos? Podemos facelos? Non podemos facer. Escoito estes días a aberración máis grande que están encargando unha estatua para poñer dunha gaiteira de un escultor que é de fora pero que reside aquí en Ortigueira. Espero que non. Espero que non. Este escultor estuvo no meu despacho, poidolles dicir que quizás 5 ou 6 veces. Quizás 5 ou 6 veces. A mí tamén me gustan esas cousas. Tamén me gusta ver unha estatua dunha gaiteira en bronce e tal. Non podemos. Advirto que o noso voto vai ser en contra. Porque o Concello de Ortigueira non pode gastar ese diñeiro en unha estatua. E non estamos en condicións deso. Advirto porque o estou indo. E como o estou indo xa repetidas veces, e parece ser que é verdad, hoxe, como digo viernes, en este pleno digo que paren esa situación. Que xa se fará esa estatua cando se poida facer. Ou busquemos que na pague. O que non pode é pagala un veciño que está esperando que lle asfalten as pistas que van por diante da súa casa, que ten a pista sin desbrozar para chegar á súa casa e que ten moitas máis necesidades como temos. Continúen facendo o que sea. En ese caso, anticipo que o noso voto vai ser en contra, para que quede totalmente claro. Totalmente claro. Nada máis. Moitas gracias, señor Muras. Ten a palabra o señor Jaime Ponce. Hola, boa tarde a todo o mundo. Vale, para que quede ben claro, por se hai alguna dúbida que nos poñemos diante dos letreiros da Diputación ou o que sea, se o facemos de logo e sin querer, quero expresar explícitamente o agradecemento deste goberno local hacia a Diputación da Coruña. Que quede ben claro, eu repito, vai a ser o demo. Moitas gracias á Diputación da Coruña. Ben, vamos por puntos, efectivamente vamos a invertir sobre 800.000 euros en pistas donde hai vivendas aglomerado e donde non as hai só hai rego asfáltico. Esa é a idea. Vale, e se van máis de 800.000 euros en pistas é porque os de antes non se fixeron. Entonces, primeiro, para ter pistas, para gastar 800.000, invertir 800.000 euros en pistas é porque fan falla. Vale? Se cando estuveramos aquí non fixeran falta, pois era moito mellor para todos. Entón, ben, sobre o plan director, claro, é moi curioso. O plan director na cabeza está moi ben, pero o que hai que facer é un listado das pistas que hai no Concello, que nós temos encargado. Que non tiñamos que encargalo nós, xa tiña que ter o Concello, xa tiña que ter un inventario das pistas neste Concello. Casualmente non hai, por eso tivemos que encargar. Vale? Entón, o plan director, primeiro vamos por pasos, facer un inventario que non o hai. Vale, entonces logo xa faremos despois do plan director. Sobre o muro de San Roque, pois pido desculpas aquí a todos os veciños de Ortigueira, porque vosotros estades empeñados en que o Concello, os veciños, paguemos o muro de San Roque entre todos, e nós estamos empeñados en que a Diputación os bote unha mao. Xa veremos quen ten razón. Oye, o mellor, tedes razón vos, e vamos ter que gastar todos os veciños 370.000 euros en amañar ese muro. Pero se temos razón nós, pois os vai a invertir o gran parte dese importe ou pagar a Diputación. Nós, de momento, vamos a tirar porque os veciños de Ortigueira paguen o menos posible para arranxar este muro, que o problema ven de outubro de 2020, por se algún esquece a fecha. Sobre os abastecementos, teñen toda a razón. Se temos
761.686,84 euros a maiores do que nos tocaría no posto adicional, en grande medida é porque non se fixeron en 5 anos. Nos chegamos en julio do 2023, o plazo para terminar as obras feitas, terminadas, era o 30 de novembro do 23. Resulta que temos a culpa de non poder finalizar obras que veñen do 18. É a primeira vez que vexo que a Diputación denega xa prórrogas. Vos deron 5, xa non vos deron máis, pero a culpa é nosa. Correcto. Ao que vou. Logo vais a ver un punto posterior. Vamos a intentar mercar un trozo dun monte, solar dun monte, en célticos, precisamente para facer abastecemento. Se non ven neste punto é porque non cumplíamos ter a propiedade do ben. Vale? E que pasaba no 18, cando diseñaron o abastecemento de Cuíña, por poñer un exemplo? Pois que costaba 400.000 euros. No 18. Chegamos nós no 23, que non se fixara nada, e resulta que dos 400 pasamos 800, pero que agora, ao ser unha carretera da Xunta, ten que levar unha senda. Vale, pois entón xa nos metemos no 1.400.000. Por non facer as cousas no 18, resulta que necesitamos 1.400.000 para facer o mesmo que se facía no 18. E como entenderán todo o mundo, vamos a pedir axuda para que nos fagan esa obra. E temos a comprometida, xa se verá. Respecto a pista que vai a Miñaño, que a parte de abaixo non tiña que ser aglomerada, bueno, nos queremos poñer en valor o almacén que había ido Matadeiro. É un inmobiliario do Concello. Se a vostede lle parece mal, encima hai unha vivenda ao final que tamén xa postos a chegar ao Matadeiro, polo trozo que faltaba, incluímolo. Xa lle direi a veciña que lle parece mal a vostede que vaya en aglomerado en quente. Respecto aos parques infantís, me encantaríame, por favor, rógolle aos que teñan o interese de ver este pleno que rebobinen e vayan a escoitar as fechas que dá vostede, das subvencións dos parques infantiles, e verán que fala de marzo, abril do 23 e outubro do 23, máis ou menos. E sabe que pasou en outubro do 23, cando saían as subvencións de parques infantiles? Pois que non había ningún proxecto dun parque infantil. Tamén será culpa nosa de que non houbera ningún. Vale, non se preocupe que vai a velos, E para outubro do ano que ven, o mellor medito neste outubro, temos varios. Non nos vai pasar iso. E respecto ao parque infantil en Senra, se me di vostede do solar que venden, porque eu preguntei en varios sitios. Se me encontra algún, pois falamos. Porque eu agradezo, non é nada que eu agradezo. Eu estou buscando un solar para poñer aí, un parque infantil. Non dou. Respecto ao camión de basura, no 21, xa non quero saber canto vale agora, pero máis, mercamos un camión de basura de segunda mão, costou só 72.000 euros, máis antigo co que tiñamos, que xa está ben, vale, pois se me vou gastar sobre uns 100.000 euros nun camión máis vello cos que teños, outra vez, que hubo unha semana en agosto que se averiaron os dous, máis o que nos deixaron, pois entende vostede que se cometes un error, bueno, non é de sabio, nin... En fin, todo o mundo comete errores, pero o que hai que fazer é aprender deles. Vale? Entón eu decidín mercar un novo, para non ter que deixar parroquias e povos enteiros sen recoller o lixo, porque alguén decidiu que era mellor comprarlo de segunda mão. Máis antigo que o que había, por certo. E, por suposto, daremos de baixa algún. Vale.
Sobre a pista de Senra, eu xa alucino. Xa, a mí me pasa un feo, porque eu xa por saúde mental non o uso. Pero o de vostede xa é de nota, porque esa pista de Senra meteu vostede nun pos. E o que único que fixemos foi o bacheo para que non romperan máis pezas do coches. Entón a pista vaise facer. Sinto moito, os 15.000 euros non eran do que se inverteu aí. Non sei canto costou o bacheo, pero non foron isos. Pero esa pista vaise facer. Que o sepan. Sobre o importe do gasto corrente, eso xa veremos. Quen ten razón, vostede di que había que invertir máis, e nós creo que invertín de máis, que non é igual. Igual, o plan de axuste. E vamos tamén a ver como terminamos sobre a estabilidade económica. Isto é moi fácil. No primeiro trimestre do ano que ven, sabémolo. Fixo. Entón, sobre isto xa, eu espero o primeiro trimestre do ano que ven. Xa veremos quen ten razón. E me encanta que fale da pista do Burgos Salgueiro, que xa a tiña pensada. Salgueirón, perdón, disculpe usted. Porque xa metimos nós, xa chega tarde. Tamén que por apunte, pero chega tarde. E bueno, no resto xa non entro. No resto xa o deixo así. Moitas gracias, señor Ponce. Ben, para rematar o tema, só comentarlles pois unha serie de cuestións que ten importancia. Como xa comentamos na comisión e ademais o fixemos ali, e tal como queda refletido no ditame, o importe que lle corresponde ao Concello de Ortigueira no posto adicional do 24 é 1.419.737,12 euros, dos cales 686,84 euros son de reinvestimento por obras e plans anteriores, como xa se dixo aquí, de saneamentos, etc., que non se executaron no seu tempo e que a Diputación non concedeu máis prórrogas. E na primeira fase se incluíron, como dixo a señora secretaria, pois varias cuestións: renovación dos camiños de Montoán na parroquia de San Adrián, 37.481,88 euros, humanización da rúa Avenida de Cuba por un montante de 148.091,38 euros, un total de 185.573,26. Nesta segunda fase, que se somete tamén a esta aprobación, destínase a gastos correntes 126.272,34 euros e temos os seguintes investimentos que van a quedar claros que son moi importantes para o Concello de Ortigueira: renovación dos camiños das parroquias de Insua, Mera e San Adrián, 183.499,19 euros, renovación dos camiños das parroquias de Couzadoiro, Ladridos, Pasante, Ortigueira e de Besos, 176.545,59, renovación dos camiños de Céltigo, 77.395,93, renovación dos camiños das parroquias de Loiba, Céltigos, Espasante, Senra e Ermo, 381.326,76, reforma do Centro Social de Ortigueira, 50.031,37 euros, área recreativa Xardíns Xudo Dávila, 39.092,98 euros, e adquisición dun camión recolector, servicio de recollida de lixo, 200.000 euros. Total dos investimentos, 1.107.891,52 euros. O que cabe dicir neste punto, neste pos, primeiro é agradecer a todas as administracións, e neste caso a Diputación da Coruña, os investimentos que nos permiten levar a cabo obras e servicios que van a ser positivos para a veciñanza do Concello de Ortigueira. E ao mesmo tempo, pois, falar de que o Concello de Ortigueira con esta inversión vai a dar resposta a moitas parroquias, moitos quilómetros de pistas que van a estar nas mellores condicións
e que tamén vamos a dar cobertura ao Centro Social de Ortigueira, unha demanda que me viñeron ao despacho moitas veces, moitas persoas que querían que esta obra se fixera e finalmente pois se vai a facer. Tamén os xardíns Julio Dávila con área recreativa para a xente que temos fillos en edad de estar en áreas recreativas en xardíns, incluso pois como que temos ali donde intentamos aglutinar unha serie de servicios para os nenos e demais, como é o parque acuático donde xogan ao fútbol, incluso o parque infantil que agora tamén pois terá novos xogos, etc., e donde máis e pais e nenos pois poidan convivir dunha maneira agradable e adecuada, non? Tamén vamos a invertir nun camión da basura porque, como dixo antes o concelleiro de Obras, non era de recibo comprar, entendemos, un camión máis antiguo do que xa tiñamos e eso genera, como sabe todo o mundo, pois un sinfín de problemas técnicos e de averías que o que fai é que aqueles traballadores do servicio de basura pois o que teñen é unha serie de problemas moi importantes a hora de desempeñar os seus postos de traballo. Para dicirlle un pouquiño do que me comentaban os distintos portavoces das distintas formacións, pois os saneamentos, señor Marco Xal, intentaremos estes, o de Cuíña 1,5 millóns de euros, o Valeo 400.000 euros, o Peago en San Adrián medio millón de euros, todos estos xa están na Xunta de Galicia, seguramente en breve xa empecemos a executar algún deles, non nós, sino directamente como fixeron no Viso, por exemplo, en Campo da Silva, a propia Xunta con obras que nos van a axudar a todos os veciños, igual que fai agora a Diputación, axudándonos a que estes veciños pois teñan menos problemas de saneamento, porque eu digo sempre para os alcaldes, e aquí estamos dous que foron e eu son nestes momentos, pois non se ven, son obras que non se ven, pero que son moi necesarias, porque gracias a iso pois vimos o que pasaron en concellos limítrofes co tema da auga, o saneamento é moi importante telo nas mellores condicións e demais. Tamén teño que decirles que iniciamos os trámites para que a Xunta de Galicia se faiga cargo da edar despasante, tan importante porque é moi costoso para as arcas municipais esa edar. Sabedes que a edar de Ortigueira xa ten unha concesionaria que fai pouco tempo pois se quedou coa adxudicación desa edar para unhos anos, e agora estamos intentando que a Xunta de Galicia tamén faiga o mesmo coa despasante, e espero que en breves poder comunicar aos veciños que xa se vai a encargar da xestión e que a partir dese momento pois nosotros descansaremos por dúas vías, unha porque estarán nunha empresa, vamos a decir, que saben xestionar todas estas cuestións e que ao mesmo tempo pois nos elimina ese costo tan importante para as arcas municipais, non? No tema do muro de San Roque, pois simplemente dicirlles o que xa saben, e que o que viñen a dicir vostedes aquí, pois saben vostedes que non é correcto. Vamos a ver, nosotros lle levamos o proxecto ao presidente da Diputación da Coruña, fomos a concelleira de Turismo e Maseu ao seu despacho, lle entregamos o proxecto e el se comprometeu a, vamos a decir, que a parte maior do problema do muro de San Roque, pois que o facían eles, e unha vez de feito eses, pois nosotros nos encargaríamos, vamos a decir, que da parte máis estética do propio Parque de San Roque. Por lo tanto, nosotros, como dixen xa en outro pleno, estamos á espera de que a Diputación pois nos diga ok, non temos por que desconfiar da palabra, e non o vou a facer eu, porque non me deu en ningún momento ningún motivo para desconfiar da palabra do presidente, por lo tanto, eu simplemente estou esperando a que eso sea efectivo. Tamén decirles que levamos un ano de goberno, 14 meses, decía o señor Muras, é certo, e nos están pedindo vostedes que faigamos todas as pistas, que faigamos todos os servicios, que faigamos todas as cuestións. Claro, eu creo que os veciños, calquera que nos este escoitando agora mesmo, pois logo de 14 meses, pois saben
que nunha administración solamente os trámites burocráticos pois levan moitísimos meses e que en 14 meses pouco se pode ver, aínda que xa se empezan a ver moitas cousas e se seguirán vendo moitas cousas. O plan director das pistas, señor Muras, si é certo, e eu, como intento sempre facer o que digo e non outra cousa, fixemos, pois eso, empezamos a casa pois por onde temos que empezar, a que polos cimentos, e nos chegamos a encontrar que non había un inventario nin de camiños nin de nada desto. Polo tanto, primeiro é facer, que sacaremos agora un presuposto que creo que xa está por aí, para primeiro saber e determinar que camiños son e cales son os que son de titularidade pública, e a partir de aí generar todo isto. Pero como agora tiñamos unhas prioridades moi importantes, 800.000 euros casi van a ir a camiños e pistas e remodelacións, que non é unha cuestión menor. Polo tanto, xa estamos traballando, aínda que aínda non teñamos ese, vamos a decir, que inventario de camiños, que xa tería que estar de anos, fai moitos anos, xa non lle boto a vostede a culpa, senón imagino que será, pois non sei desde cando tempo, pero eso tería que ser. Igual que fixemos outro de puntos de luz, máis de 4.800 puntos de luz que ten Ortigueira, porque para poder facer unha acometida en ese sentido tamén, para cambiar a LED e baixar o consumo eléctrico, pois o primeiro que temos que saber é cantas luminarias temos. E Ortigueira fixemos un encargo a unha empresa para que nos dixera exactamente cantos puntos de luz temos e para ir cambiando todos progresivamente a LED e con eso baixar a factura eléctrica que temos neste concello. A Xunta colabora? Pois claro que colabora e moito e en moitos sitios, e por eso eu lles decía, eu encantado de que a Diputación colabore desta maneira máis, e tamén a Xunta de Galicia. Hoxe mesmo vemos de facer dúas cuestións que son importantes, que os veciños tamén sepan. Acabamos de entregar a lancha Zodiac que ven para o tema do socorrismo, antes fai un par de horas, e ao mesmo tempo tamén estamos, a Consellería de Cultura pois empezou as obras abaixo no Teatro da Beneficencia para facer unha, vamos a decir que unha inversión importante no noso Teatro da Beneficencia, que facía máis de 20 e pico de anos que non se lle tocaba. Polo tanto, xa tocaba que se fixera algo con o noso teatro, que se estaba deteriorando, e hoxe mesmo os traballadores iniciaron estes, vamos a decir, que traballos de restauración do noso Teatro da Beneficencia, que, como ben saben, é un dos patrimonios estrella do noso concello e que estaba en unhas circunstancias, teden que convenir conmigo, que lamentables, señor Muras. Máis cousas, o tema que nos dice, eu non podo deixalo pasar, señor Muras, porque dice vostede que sigue vostede co que tema que non hai deuda. Vamos a ver, pero si yo está dicindo, yo dixo antes o señor Maico, estamos la pagando. É dicir, a Diputación nos vai a dar unhos cartos para pagar máis de 1,7 millóns de euros. A ver, eso é así. Onte incluso pagábamos parte de un crédito tal co Ministerio de Medio Ambiente ou Transición Ecolóxica do Goberno de España. Tamén de unha nave do Polín, outro crédito de 100 e pico mil. Quero dicir, que diga vostede que non hai débeda, cando todo o mundo xa sabe que hai débeda, pois eso non ten a palabra vostede. Señor Muras, non ten a palabra vostede. Eu respeteille o que está dicindo. 1,7 millóns, máis de 1,7 millóns de euros. Vale? Esa é a deuda que temos ca Diputación da Coruña, solamente con ese organismo. Eso é mentira. É mentira. Primeira chamada, orden. É mentira. Segunda chamada, orden. É mentira. Terceira chamada, orden, saiga da sala. Siguiente punto, que tamén tocábamos aquí, ¿sí? Vostedes levaban 8 anos de goberno. En 8 anos de goberno, claro, se fan moitas cousas e se deixan moitas cousas pensadas. 8 anos de goberno. 8. Non un, nin 14 meses, nin 20 meses. Vostedes decían agora, cando estaban expoñendo este tema, decían que non, que tiñan pensado esta pista, outra pista, pero por que non a fixeron? Cal é o problema? Por que non as deixaron ou xa as tiñan feitas? Porque estuveron 8 anos. É que non é un tema de 2 anos ou 5, non, 8 anos.
E dicen vostedes que isto xa estaba pensado, que isto xa o íbamos a facer o ano que ven, que isto ya lo deja... Claro, pero la realidad es la que hay. E isto zuda, e era la que le decíamos anteriormente. Por lo tanto, non ten que creer o tema do que escoita. Ahora non está o señor Muras, pero o tema das, non sei que decía, dunhas estatuas e tal, é que un non ten que creer todo o que escoita, porque a veces o que escoita non é a realidade. Entonces, lanzar aí balós ou globos sonda, a ver que é o que sucede cando vamos traer a pleno, cousas destas, pois mira, non se traerá a pleno seguramente nunca, igual que non trouxemos a pleno outras cuestións como puideron ser pois o mural que se fixo no Hotel Santa Marta ou outras cousas que pagou outras administracións. Entón xa non é necesario traelo a pleno porque non somos nós os que os pagamos. Por lo tanto, se fixera algunha, que sí que hai un proxecto, que sí que é certo que estamos traballando co Instituto de Ortigueira, co IES de Ortigueira, na súa sección de ciclo de madeira, estamos tratando o tema de facer unha gaiteira, sí, é certo, pero estamos tratando de facer xuntamente co que é o Instituto, como xa fixemos a runa que está aí nos xardíns de Ortigueira. Por lo tanto, quero dicir, nosotros o que vamos a intentar é sumar sinergias para facer cousas que nos queden bonitas, que a xente lles guste e que o poidamos facer entre todos e utilizando todos os recursos que o Concello de Ortigueira ten, que non son poucos, aínda que pensemos que somos un concello pequeno. Pero somos un concello pequeno, pero temos moitos recursos e eses recursos pois os vamos a poñer para traballar nas mismas sintonías. Polo tanto, o que le traemos aquí é un gran investimento, son grandes obras, eu creo que tocamos todos os paus, levamos moitos kilómetros de pistas, levamos temas de servicios sociales, levamos temas de recollida de lixo e reciclaxe, levamos moitas cousas e tamén levamos traballo para que os nenos e nenas e familias de Ortigueira pois poidan disfrutar de un entorno que a nosa ría que é maravillosa, como ben saben, e que vai a quedar seguramente esta obra moi ben. Vamos a pasar a votación do punto. Votos a favor do punto, votos en contra, abstencións. Prospera o punto, moitas grazas. Pasamos entonces ao seguinte punto da orde do día, que sería o expediente 1770/2024, modificación orzamentaria mediante crédito extraordinario 42/2024 CEA. E ten a palabra a señora secretaria para que dé a lectura ao ditame da Comisión Informativa de Facenda, Patrimonio e Persoal do día 3 de setembro do ano 24. Gracias, señor alcalde. Dada conta da proposta da alcaldía que de seguido se ensire, ante a existencia de gastos que non poden demorarse ata o exercicio seguinte, expediente 107 de 2024, para os que non existe crédito no vixente orzamento da corporación, e dado que o Concello dispón de remanente líquido de tesorería, faise precisa a modificación de créditos de devandito orzamento baixo a modalidade de crédito extraordinario suplemento de crédito. Visto que no expediente consta memoria da alcaldía na que se especifica a modalidade de modificación do crédito, financiamento da operación e a súa justificación, informe de intervención polo que se informa favorablemente a proposta da alcaldía e informe de intervención sobre o cálculo de estabilidade orzamentaria. Ademais, queda acreditado o cumprimento dos requisitos que establece o artigo 37.2, apartado A e apartado B do Real Decreto 500/1990 de 20 de abril, polo que se desenvolve o capítulo 1 do título sexto da Lei 39 de 1988 de 28 de decembro reguladora das facendas locales en materia de orzamentos, que son os seguintes: o carácter específico determinado de gasto a realizar e a imposibilidade de demoralo a exercicios posteriores, a inexistencia no estado de gastos do orzamento de crédito destinado a esa finalidade específica que deberá verificarse no nivel en que este establecida a vinculación xurídica. Visto canto antecede, considérase que o expediente seguiu a tramitación establecida na legislación aplicable, procedendo a súa aprobación inicial polo Pleno, de conformidade co disposto no artigo 177.2 da Lei Reguladora de Facendas Locais. E no artigo
22.2e da Lei 785 de 2 de abril reguladora das bases de réxime local. En consecuencia, propoño ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar inicialmente o expediente de modificación de crédito na modalidade de crédito extraordinario e suplemento de crédito financiado co cargo ao remanente líquido de tesorería resultante da liquidación do exercicio anterior, de acordo co seguinte resumo. E están as tábuas con todas as partidas nas que se modifican os créditos. Esta modificación financiase co cargo ao remanente líquido de tesorería nos seguintes termos. Alta en concepto de gastos, remanente de tesorería, 396.006 euros con 91 céntimos. Segundo, expor este expediente ao público mediante anuncio no Boletín Oficial da Provincia por 15 días hábiles, durante os cales os interesados poderán examinalo e presentar reclamacións ante o Pleno. O expediente considerase definitivamente aprobado se durante o citado prazo non se presentan reclamacións. En caso contrario, o Pleno disporá dun prazo dun mes para resolvelas. Terceiro, unha vez sexa aprobado definitivamente, será publicado no Boletín Oficial da Provincia para a súa entrada en vigor e aplicación aos correspondentes créditos con cargo ás aplicacións dos estados de gastos do Orzamento Municipal 2024. A Comisión Informativa de Facenda, Patrimonio e Personal, por 2 votos a favor dos concelleiros do Grupo Municipal do Partido Popular e 4 abstencións dos concelleiros do Grupo Municipal do Partido Socialista e de Primeira Ortigueira e do concelleiro integrante do Grupo Municipal Mixto, señor Sal Orizales, acorda determinar favorablemente dita proposta e propoñer ao Concello Pleno a súa aprobación nos propios termos. Moitas gracias, señora secretaria. Ten a palabra a señora Isabel Rego. Bueno, como antes non me deron o turno de segundas, señora Franco, eu son a reina na miña casa cando mo permite a miña filla. Vámonos un pouquiño a puntos. Bueno, como xa se dixo na Comisión Informativa, trátase de dotar crédito para pagar atender as facturas de 383.257,27 e tamén temos outra partida que incluye tasas, dietas de pleno, tasas de portos, etc., facendo un total de suplemento de crédito dos 396.000. Ten un informe favorable de intervención, de fiscalización, e sí que é certo que o informe de estabilidade orzamentaria fai que non se cumpre. No mesmo informe tamén se fai constar, e así o van ver, e senón como non van ler, que o vou ler eu, fai que, dado pon que este incumprimento do obxectivo de estabilidade orzamentaria, que son en 3,63%, da Administración incumpridora formulará un plan económico financiero de formalidade co disposto nos artigos 21 e 23 da Lei Orgánica de Estabilidade Presupostaria e Sostenibilidade Financiera, que permita que no ano en curso ou no seguinte o incumprimento dos obxectivos ou de regras de gasto. No entanto, aínda que a norma non especifica en que momento exactamente da execución orzamentaria débese atopar a entidade para que estar obrigada a aprobar dito plan. Isto que significa é que cando se vai saber o da estabilidade presupuestaria é cando se faiga a liquidación do orzamento. E dado tamén que este Concello agora mesmo conta con uns ingresos que non estaban presupostados por parte das administracións públicas que nos están facilitando a realización de moitas cousas, así non temos que dispoñer da liquidez que ten o Concello de Ortigueira. A parte, falouse antes do plan de axuste. Digo por se non teño segundo turno de preguntas e eu xa de intervención. O plan de axuste. E di que deixou o señor Muras a economía saneada. Recordemos que tiñamos un plan de axuste, se tuvera a economía tan saneada no ano 2018 podería ter xa o plan de axuste cerrado, cousa que non fixo, esperou hasta que caducara. Por outra banda, hai que dicir que estuveron as 3 regras fiscales desactivadas no seu segundo mandato, polo cual se podería gastar a destajo sin ter ningún tipo de control debido á situación sanitaria que estaba acontecendo o país. Ahora, desde este ano, xa están reactivación das 3 reglas fiscais, co cual, a partir do ano que ven, solo se vai poder facer gasto do que son financieramente sostenibles e seguramente, pois,
Temos que esperar a ver a liquidación do orzamento e xa se saberá se cumplimos ou se non cumplimos. Igualmente que cumplimos o ano pasado e tamén todo facía presagiar que non se iba a cumplir. Polo tanto, non nos aventuremos, eu non son moi dada a botar o carro diante dos bois, esperemos a que pase o tempo e que nos dían o informe final ca liquidación do orzamento. Non teño máis nada que decir. Moitas gracias, señor Rego. Ten a palabra o señor Marco Xa. Moitas grazas, señor alcalde. Non sei se lembran vostedes estas palabras. Vostede usa os veciños como reféns para forzar a que a oposición avale a súa mala xestión. O mellor aínda, hai concellerías facendo gastos incontrolados nas súas respectivas áreas sen asegurarse previamente da existencia de créditos. Non sei se lembran vostedes disto. Son palabras vosas, señor Calvín e señora Rego, ditas por vostedes mesmos. Pero, bueno, desde o BNG xa expresamos máis dunha vez a nosa preocupación pola situación financeira que está levando o noso Concello. Unha situación que vimos advertindo desde hai meses e que agora se confirma cos datos máis recentes recollidos nos informes de intervención, como dixo a señora Rego. A información que a veciñanza solamente non teña, pero que as concellerías si coñecen. E o que realmente chama a atención no informe da interventoria do Concello de Ortigueira sobre esta modificación é o seguinte. Indícase que o resultado do control permanente previo ao expediente é de incumprimento. Isto significa que se este incumprimento se reflite na liquidación do orzamento corrente, a entidade estará obrigada a aprobar e executar un plan económico financiero a 2 anos. Ademais, recóllese un reparo de legalidade con efectos suspensivos, o que implica que a actuación cuestionada non pode continuar o seu curso ata que se resolvan as obxeccións ou se adopten medidas para corrixilas. Desde a oposición e desde o BNG levamos meses denunciando a falta de control e a desorganización na xestión das contas municipais por parte do seu goberno, derivado principalmente de non ter redactado e presentado un orzamento adaptado á realidade actual do noso Concello. É un orzamento do 2022, pensado tamén na pospandemia, xa non existe pandemia. Isto, ademais, queda confirmado na última Comisión Económica, onde propoñeu só un exemplo de moitos, non souberon xustificar o custe de certas facturas, aceptando incluso que eran demasiado elevadas, como é o caso de 200 euros por un reloxo de area. Presentan a factura, pero dalles igual que sexan 200 euros, 2.000 ou 20. Non se revisou nin se contrastou nada. Buscando e preguntando, nalgúns comercios vemos que hai reloxos de area por 50 euros, os caros. Pero, bueno, podense atopar por internet por 15, por 20 ou por 30 euros, mentres que o Concello de Ortigueira paga 153 euros máis 12 euros de envío, polo que se entende que este reloxo de area se comprou fora de Ortigueira, máis o 21% do IBE. Repito, isto é un exemplo, pero atopámonos con un listado de 60 e pico páxinas con facturas ambiguas e pouco claras. E vostedes mesmos na Comisión Económica aceptaron e dixeron que sí, que este reloxo de area tiña un sobrecoste. A día de hoxe, dixeron na Comisión que o iban a revisar e que nos iban dar información. Ainda antes de vir ao pleno, estiven revisando os documentos e non aparece ninguna revisión. Aparece a factura e xa está. Parece que lles dá igual, que sexan 153 euros un reloxo de area. Impresionante. Os grandes xestores. Nós, ante esta situación, xa o dixemos en maio, non podemos ser cómplices de ver como están dilapidando os cartos públicos, os cartos de toda a veciñanza, cartos que non son infinitos e que se están gastando sen ningún tipo de control. Isto, a pesar de que agora mesmo a Concellería de Facenda está atendida por 2 persoas, pero polo visto non revisan como e en que se gastan os cartos. Quedan 4 meses de ano e teñen todas as partidas agotadas. Así que, no seguinte pleno, que nos agarda? Outra modificación de crédito, outro recoñecemento extrajudicial de crédito. Levan así máis dun ano, gastando sen ningún tipo de control. Señora Rego, vostede acaba de dicir que non é verdade que están todas as partidas esgotadas, vale? Pois non todas, pero moitas delas. Pero moitas. Vale, pero entonces non diga todas. Bueno, pois prácticamente todas. Que máis dá? Hai un informe de intervención cun incumprimento. Entón, se hai modificacións de crédito, quere dicir que esas partidas están esgotadas e que hai que volver
a meterlles cartos para que os teñan. Entón, as partidas están esgotadas. Desde o BNG consideramos que teñen que supervisar todos e cada un dos gastos do Concello. Se cando chegaron dixeron que non había nin para bolígrafos, explíquenos por que o Concello está pagando chocolates, cafés e roscóns para cursillos ou por que compran figuras e detalles para agasallar como regalos institucionais se estamos nunha situación económica tan crítica. A realidade é que, en lugar de corrixir o rumbo, a pesar de ter informes de intervención que avisan do incumprimento de estabilidade orzamentaria ou dos reparos, estamos a ter cada vez máis papeletas para entrar nun plan económico financeiro. Repetimos, non o di o BNG, está nos informes de intervención e recollen claramente a gravidade desta situación, destacando que, sendo o resultado da avaliación deste informe o de incumprimento, de constarse tal incumprimento na liquidación do orzamento corrente, a entidade estará obrigada a aprobar e executar un plan económico financeiro a 2 anos. Non podemos seguir ignorando a realidade. Levan meses xogando con lume e coa estabilidade financeira do noso Concello e nós non podemos nin queremos ser cómplices de que o Concello de Ortigueira volva a un plan de axuste financeiro e económico. Por iso, desde o BNG solicitamos que se adíe esta modificación de crédito proposta e que se inicie un proceso de diálogo e consenso que levamos meses reclamando. Xa non lle imos pedir un orzamento, pois sí que elaboren e nos presenten un plan económico financeiro que permita superar o déficit actual e devolver a estabilidade ás contas municipais de aquí a final de ano. Non se trata de bloquear, senón de colaborar para facer as cousas ben. A nosa prioridade é que as empresas cobren, pero se non o fan, hoxe non é culpa única, a culpa é única, exclusivamente súa, do goberno local, que comprometeu gastos que sabían no seu día que non había crédito para tal fin. Solicitamos que traen as facturas en lotes ao próximo pleno, que se organicen e implementen un axuste dos gastos de aquí a final de ano, que supervisen en que se está gastando cada euro do Concello e que deixen de querer vivir por riba das nosas posibilidades e gastando sen fin. Antes de decidir o noso voto, preguntámoslle: están prevendo cal vai ser o resultado da liquidación? Porque polo que vemos nas facturas están gastando sen ningún tipo de control e teñen informes de intervencións negativos. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Xal. Ten a palabra a señora Ana Franco. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, tiñamos, quero recordarlle aos veciños, a 31 de decembro de 2023, hai 8 meses, máis de 3.200.000 euros de remanente. Despois de todas as modificacións orzamentarias que trouxeron os señores do goberno dos distintos plenos durante este ano 2024, queda agora 1.320.000 euros, é dicir, o 40% do remanente que había a principio de ano. Se lles déramos por bo todo o que traen hoxe aquí nos distintos puntos, deixarían o remanente tembrando con menos do 20% do que había a principio de ano, e aínda quedan 4 meses para rematar o ano. Se votamos contas e lles deixamos facer, en outubro o remanente estará a 0. E se lles deixamos facer, a responsabilidade será súa, pero tamén nosa. Recordemos que o remanente non é o que aforramos o ano pasado, sino o que vimos aforrando durante moitos anos, anos nos que efectivamente estuvemos suxeitos a un plan de axuste, polo que non se podía invertir con eses aforros. E vostedes, en 8 meses, este goberno de Calvín Rego esgota prácticamente todo ese remanente. E en que? Temos as parroquias con saneamentos? Quedou claro que non. Temos amañadas as beirarrúas? Tampouco. Temos sacado as tuberías de fibrocemento? Non. Temos separadas totalmente as augas pluviais das fecais? Tampouco. Temos pistas de pádel cubertas? Non. Temos o polígono industrial en perfectas condicións para que se instalen empresas? Ni moito menos. Entón, que temos? Que fixeron nestes 15 meses? Festas? Fotos? En que gastamos todo ese remanente? Porque non se sabe. O problema é que vostedes están cómodos facendo as cousas así. Vostedes gastan, como decía o señor Xal, e non lles preocupa se hai partida presupuestaria ou non.
Non lles preocupa se os proveedores van a cobrar en tempo e forma ou non. Non lles preocupa se o gasto que están facendo é necesario e prioritario ou, polo contrario, é totalmente superfluo. Vostedes non teñen freo, non teñen límites. E despois, claro, veñen aquí con 400.000 euros que xa gastaron de forma descontrolada e pretenden que pechemos os ollos e que non digamos nada. Porque se lles decimos algo, diránlles a todos aquelo de que mala é a oposición que non me deixa facer nada. Pero miren, non é culpa da oposición que 15 meses despois non teñamos aínda ningún asomo de borrador de presuposto. Non é culpa da oposición que gasten de forma descontrolada, sin retención de crédito, sin partida presupuestaria, sabendo que non van a poder pagar aos proveedores en meses. Non é culpa da oposición que prioricen os gastos en festas, en concertos, en cabezudos, en carpas, en buses para escoitar o pregón do alcalde, en lugar das cousas realmente importantes e prioritarias para os veciños. Non é culpa da oposición que non consensúen un proxecto para decidir en que debemos invertir eses 3.200.000 euros de remanente. Non é culpa da oposición que teñamos, é verdade, 2 concelleiros delegados de Facenda e que ninguén nos sepa decir quen firma as facturas ou por que efectivamente gastamos 200 euros nun reloxo de area. Non é culpa da oposición a súa incompetencia, señor Calvín, como se cansa de decirlles aos veciños. Traen a este punto 400.000 euros en gasto. Temos facturas do apuntalamento do muro de San Roque desde marzo. E as que quedan por vir, nunha modificación de crédito, non teñen presuposto. Por que non deixan de botar balóns fora, balóns que están botando constantemente hacia a Diputación e afrontan o proxecto do muro do San Roque dunha vez? Temos facturas de carpas, efectivamente, de cafés, de merendas. Desas temos todas as que queiran. Temos tamén facturas dun señor que dá clase de teatro. A quen? A 4 amigos seus. Quere explicarme a concelleira de Cultura por que os veciños de Ortigueira temos que pagarlle un profesor de teatro a 4 aficionados afines a vostedes? Por que non se paga cada un os seus hobbies? Ou se vou mañá eu e lles digo que quero dar clases de golf, vame pagar un profesor tamén? A min seguro que non, pero ao mellor aos seus, pois seguramente sí. Pero os cartos dos veciños non están para iso, señora Cartelle, señor Calvín e señora Rego. Os cartos dos veciños non son seus. Non poden dispoñer deles como se o foran, ou peor aínda, como se non fosen de ninguén. E non me digan que isto, o do teatro, é unha actividade da Escola de Música, porque non o é. Non pagan tasas, non están dentro da ordenanza. É unha actividade feita única, exclusivamente a medida para satisfacer a ilusión dos seus amigos por ser actores. E a min pareceme estupenda esa ilusión e o gallá sexan actores recoñecidos algún día, pero que apaguen eles. Temos facturas que amosan o seu descontrol. O señor Xal falaba da factura do reloxo. Voulles dar outro exemplo. Mesmo proveedor, mesmo concepto, aceite hidráulico. 27 de maio, 2,48 euros o litro. 16 de maio, 2,90 euros litro. 11 de abril, 2,80 euros litro. Alguén controla as facturas? Alguén controla o gasto? Alguén controla os precios? Ou é que lles dá todo exactamente igual? Como decía antes, como se os cartos non fosen de ninguén. Para que queremos 2 concelleiros delegados de Facenda se ningún deles fai o seu traballo e sempre se escudan en que todo é cousa dos técnicos? Por que estamos pagando todos os meses máis de 3.000 euros en servicios de xestión de animales abandonados en lugar de facer unha licitación? Acórdanse cando levaron ao xuzgado a outro alcalde por isto mesmo? Máis de 15.000 euros veñen nesta modificación de marzo a agosto, quedan aínda 4 meses máis ata final de ano. Por que non traen os pliegos aquí e a modificación orzamentaria correspondente para esa licitación en lugar de estalo facendo como están facendo desta forma irregular? Os informes da interventora son moi claros. O informe di, en consecuencia, con base nos cálculos anteriores, esta entidade presenta a necesidade de financiamento de menos 230.565,51 euros. Por tanto, incumprimos, señora Rego, estamos en risco de ter que facer un plan económico financiero. O problema non son os ingresos non presupuestados, como quiso facer aquí ver vostede. O problema seu non é ese. O problema seu son os gastos non presupuestados, que van moito máis aló dos ingresos non presupuestados. Non se o dixemos públicamente xunto co resto dos partidos da oposición hai unhos meses. Non queremos
nin debemos ser cómplices deste gasto descontrolado. Non queremos nin debemos ser cómplices de meter ao Concello en números vermellos. E, por suposto, non queremos ser cómplices de volver a meter a Ortigueira nun plan de axuste. Vostedes non teñen maioría e non poden actuar como se a tiveran. E se non lles poñemos freo dende a oposición, estaríamos incumprindo tamén a nosa responsabilidade para cos veciños. Os estaríamos deixando gobernar como se tiveran maioría cando os veciños non lla deron. Lles estaríamos permitindo gastar sin control e estaríamos axudando a que Ortigueira volva a entrar nun novo plan de axuste por non asumir a nosa responsabilidade que, dende a oposición, por suposto, tamén a temos. Se os provedores van a tardar máis en cobrar, é única e exclusivamente responsabilidade dun goberno que está facendo as cousas rematadamente mal, sin control, gastando e gastando sin importarlles absolutamente nada, nin deixar o Concello en números vermellos, nin meternos nun novo plan de axuste, nin deixar os provedores sin cobrar. E non boten culpas a quen non as ten. A xestión é súa. Asuman as consecuencias. Cando contratan os servicios, informen aos provedores de que o están facendo fora da legalidade, sin crédito, con informes negativos de intervención, con reparos e incumprindo a estabilidade orzamentaria. Díganlles que seguramente tardarán meses en cobrar porque están xestionando os cartos públicos de forma desastrosa, porque non fixeron presuposto, porque non se ciñen aos cartos que temos, porque despilfarran, porque en 8 meses acabaron co 80% dos aforos dos veciños de moitos anos. Os provedores, por suposto, non teñen culpa da súa mala xestión, pero alguén os ten que controlar. Antes, os informes dos técnicos lles valían a vostedes para deixar a Ortigueira, por exemplo, fora do seu parque. Agora, cando eses mismos técnicos lles din que están incumprindo a legalidade, vostedes fan caso omiso e seguen gastando sin límite. Por iso, xa que vostedes non queren ter ningún tipo de control, debemos exercer a nosa responsabilidade como oposición e que sexan outros quen decida que facer con esa forma súa de actuar co carto público. Propoñemos, xa o comentaba tamén o concelleiro do BNG, deixar este punto sobre a mesa, que remitan, se queren, o expediente ao Consello Consultivo da Xunta de Galicia e que eles resolvan, como están facendo xa noutros concellos. Pola nosa parte, creo que é o millor que podemos facer para axudar tanto aos veciños como ao propio Concello, como aos mesmos provedores. E unha vez que ese Consello Consultivo resolva, pois co que digan e informen, actuaremos. Esa é a nosa proposta. Muchas gracias, señor Franco. Ten a palabra o señor Cao. Moitas gracias, señor alcalde. Boas tardes a todos. Nada, un pouco máis que engadir cos meus compañeiros de oposición, porque o desgoberno é total. Prova disto son os numerosos créditos extraordinarios que reconocimientos extrajudiciais que levamos, un por pleno, cada pleno hai un, pouco máis que engadir. Sumámonos a súa proposta de deixalo sobre a mesa, leválo ao Consello Consultivo e que digan o que teña que decir, acataremos o seu resultado. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Cao. Ten a palabra a señora Cartelli. Buenas tardes a todos. Muchas gracias, señor alcalde. Estoy sorprendida porque aquí oigo solamente argumentos que me suenan a populistas. Desde mi departamento no se ha creado ningún taller para ningún amigo. Se ha creado un taller para, digamos, alimentar el espíritu, como alimentamos el cuerpo, ¿verdad? Pues necesitamos, queríamos que se formara este taller de teatro para aumentar la vida cultural del Ayuntamiento de Ortigueira. Este taller de teatro también repercutió beneficiosamente sobre las arcas municipales porque se ha cobrado la entrada, y entonces ese dinero ha repercutido en las arcas municipales. Ya ha finalizado este curso y entonces nosotros queremos crear un taller de artes escénicas adscrito a la Escuela de Música. Para eso se necesitará tiempo, dinero y personas que estén implicadas en este nuevo proyecto. Esperamos, ¿verdad?, que este sea de su agrado y de todas formas aceptamos ideas y propuestas que ustedes quieran hacer.
Con respecto a otra factura, la que ustedes hacen referencia, que es a la reconstrucción de una figura que teníamos aquí, les voy a comenzar haciendo una pregunta. ¿Querían ustedes que se desechase esa figura? No, es que la vi... Sí, pues a mí me consta que aparece aquí. Pues entonces inhibo, dejo de responder y me alegra muchísimo que mi forma de expresarme o la forma de plantear los problemas les produzca a ustedes risa. Les tengo que decir como médico que eso aumenta las endorfinas, con su cual su vida física y su vida espiritual estará gratamente aumentada y aumentada muchos años. Lo haré con más frecuencia para que ustedes se sientan felices. Muchas gracias, señora Cartelle. Simplemente comentar sobre este particular. Esta moción, esta modificación, realízase para dotar de crédito as partidas orzamentarias que se relacionan na proposta co fin de poder pagar aos nosos proveedores. Proveedores no 90% do Concello de Ortigueira. As facturas que están incluídas no expediente extrajudicial de crédito que se tratará no seguinte punto, que ao mellor xa non se trata porque vostedes queren o parar ou bloquear ou como queiran. Decir que aquí as persoas que nos siguen pois escoitaron seguramente que vostedes nos botan en cara que nosotros non facemos e que non traballamos e que non tal, pero claro, cando facemos resulta que claro, esos gastos cando se fai unha pista ou se asfalta ou se utiliza calquera outra cousa, pois iso ten un custo, claro, e hai alguén que o fai e iso é o que logo o señor quere cobrar. Por suposto que sempre foi así. Me extraña moito, señora Franco, que o diga vostede, porque vostede, cando era concelleira da Hacienda, verdad, tardou, estaba ali tamén un familiar meu, verdad, que tiña aquí un negocio, que veu a unha reunión ao Teatro da Beneficencia porque levaban vostedes 2 anos sin pagarlle. Por lo tanto, a él e a todos, porque encheron o Teatro da Beneficencia. Por lo tanto, que me fale vostede todas estas cousas. Bueno, me fale vostede de clases de golf. Sí que o subconsciente a vostede lle xoga malas pasadas, porque golf en Ortigueira pois non chegou a haber, non? Entón, pois vostede ao mellor pois sí que está acostumada a isto, nosotros pois non, somos máis ao mellor de darlle patadas ao balón. O total de facturas ascende a 383.257,27 de traballos realizados ou compras realizadas no Concello de Ortigueira. Falaban dun reloxo, de area ou tal. Sí, pode ser que sea máis ou menos caro, como vostede pode entender, pois seguramente será o responsable municipal, verdad, o que mire esas cuestións, ou si falaban vostedes de temas de aceites ou de tal, pois será o responsable de obras ou tal, o que mire, porque, como vostedes poden pensar, pois o alcalde ou o concejal tal, pois non vai estar mirando todas as facturas exactamente, porque hai xente no Concello de Ortigueira moi preparada nos distintos departamentos para facer este traballo, que é o que fan, por certo. Por lo tanto, todo isto non solamente lle afecta aos proveedores, non leeron vostedes todo, ademais dótanse as partidas para poder pagar tasas de portos. Todo o que fai o Concello de Ortigueira o fai en terreos de portos de Galicia, todo, entón pagamos tasas de portos, deixaremos de pagalas, indemnizacións a membros de tribunales, porque saben vostedes, seguramente non, porque xa se olvidaron, pero Ortigueira está sumida nun proceso de estabilización, que rematará o 31 de decembro e que meteu a todo o mundo en procesos selectivos. E iso significa que a persoas que están traballando en administración pois están con unha burocracia ingente. Bueno, pois aí hai unha serie de tribunales, cada plaza ten un tribunal e iso ten un custe e a esas persoas hai que pagarlles polos seus desplazamientos e o seu traballo. Pois iso tamén iba aí, indemnizacións, asistencias de órganos colexiados, os plenos e as comisións e o canon de augas de Galicia. Todo isto tamén vai aquí. Por lo tanto, o que estamos vendo é que o que pretenden vostedes é adiar este punto, mandalo ao Consello Consultivo moi bien
e penalizar o período medio de pago do noso Concello, que é dicir, que nosotros en lugar de pagarlle pois en 30, 60 días a un proveedor, pois que vayamos a ir ahora pois a 70 días ou o que sea con esta cuestión, non? A ver, os bloqueos eu entendo que a mellor no Parlamento de Galicia ou en España pois poden ter a súa cuestión. Aquí eu creo que a quen están penalizando vostedes son os veciños e as veciñas de Ortigueira. Neste pleno escoitamos miles de veces que dixemos que había que comprar no comercio local, que había que falar cos proveedores locales, cos técnicos locales, cos fontaneros locales, o sea, darlle cartos ás persoas que son do noso Concello. Bueno, pois, eso é o que facemos, eso é o que intentamos facer sempre que é posible, e aquí van facturas de traballos realizados. Non é traballos que non fixeron, non, isto xa o fixeron, e dicen vostede que non fixeron nada, non, pois, oye, para non facer nada, pois parece que, verdad, que os fontaneros están traballando, que os que poñen os aglomerados tamén o fan, que as pistas están facendo, verdad, e entonces, oye, pois alguén fai estas cuestións, e dense conta de que o Concello de Ortigueira ten 22 parroquias, e en todas as parroquias hai problemas que necesitan de que alguén os arranxe, e para iso eu creo que as 13 que estamos aquí nos votou a cidadanía para solucionar e non para poñer trabas. Que vostedes bloqueen desta maneira un pago a proveedores, pois a min, cada un coa súa responsabilidade, pero a min non me parece o máis axeitado, porque os que o van a sufrir son eles, non? Polo tema da estabilidade presupuestaria, é que vostedes están xogando a ser futurólogos. Fora de que non dicen toda a verdad, solamente dicen a que a ustedes lles interesa, hai que decir que as reglas fiscales se volveron a poñer en marcha este ano. Antes non estaban. Por tanto, claro, se antes non estaban e non se cumplían porque non estaban, agora que se poñen, pois hai que intentar embridarse a esas reglas fiscais, que é o que estamos facendo. E cando se vai a saber, porque xa o dixeron o ano pasado e non sucedeu absolutamente nada, e por desgracia, a mí me parecería hasta mal, non? Por desgracia para vostedes, pois, oye, salimos airosos do asunto e, verdad, non pasou absolutamente nada. Eu recordo que decían que non chegábamos nin siquiera a Navidad. Bueno, pois pasamos a Navidad e estamos xa chegando á próxima Navidad e seguimos estando aí. Mire, chamaremos ao Consello Consultivo, enviaremos tal e falarei un a un con todos estos proveedores e lles direi que vamos a tardar algo máis en pagarlles, porque é de recibo cando un dá a cara para pedirlle a un traballador ou a unha empresa ou a calquer outra persoa que lle sirve ao Concello de Ortigueira, que nos sirve a todos e a todas, non a min, a todos e a todas, pois, por suposto, vou dar a cara eu, personalmente, chamarei un a un a estes proveedores e lles direi que vamos a tardar en torno a outros 2 ou 3 meses máis, porque o Consello Consultivo seguramente verá que os traballos están realizados. E se os traballos están realizados, o señor e a señora, o que sea, ten que cobrar, ten que facelo. E penalizalo significa que cando teñan que facer os seus trimestres ou cando teñan que pagar os seus traballadores, pois mirarán para nosotros e dirán: que me estades facendo? Eso é o que vai a suceder. E iso é o que temos que pensar. Non bloquear o alcalde. A min, ao final, eu son o que está aquí de responsable, pero eu teño o meu voto, e os outros que están no goberno, outro. E, como ben decían vostedes, e é certo, non estamos en maioría, pero non estamos en maioría para as cosas positivas e tamén para decisiones como esta, que a mí particularmente me llenan de tristeza, porque despois chegaremos a un punto donde pediremos 50 e pico mil euros para unha cousa e me imagino que vostedes votarán en contra pola mesma razón de estabilidade presupuestaria. Digo eu que será así, ou non vai a ser así. Ou para algúns sí e para outros non. Bien, vamos a votar este punto e vamos a votar a proposta, perdón.
e vamos a ver se a proposta prospera, a proposta do señor Marco Xal e da señora Ana Franco. Non sei se o Grupo Socialista é a mesma proposta para todos. Votos a favor da proposta do Bloque Nacionalista Galego, do primeiro Ortigueira e do Partido Socialista. Votos en contra. Prospera. Deixamos adiado, polo tanto, este punto e, polo tanto, o seguinte punto xa non ten sentido ningún porque era a aprobación desas facturas que falábamos antes. Pasamos ao punto número 4 do orde do día, que é a modificación orzamentaria mediante crédito extraordinario 43-2024 CE5 Aparcamento Madalena. Ten a palabra a señora secretaria para que dé a lectura ao ditame da Comisión Informativa de Facenda, Patrimonio e Persoal do día 3 de setembro do ano 24. Gracias, señor alcalde. Dada conta da proposta da alcaldía que de seguido se insire, ante a existencia de gastos que non poden demorarse ante o exercicio seguinte, expediente 1502-2022, acondicionamento do aparcadoiro de a Madalena para os que non existe crédito no vixente orzamento da corporación, e dado que o Concello dispón de remanente líquido de tesorería, faise precisa a modificación de créditos de bandito orzamento baixo a modalidade de crédito extraordinario suplemento de crédito. Visto que no expediente consta memoria da alcaldía na que se especifica a modalidade de modificación de crédito, financiamento de operación e a súa justificación, informe de intervención polo que se informa favorablemente a proposta da alcaldía e informe de intervención sobre o cálculo de estabilidade orzamentaria, ademais, queda acreditado o cumprimento dos requisitos que establece o artigo 37.2 apartados A e B do Real Decreto 500-1990 de 20 de abril, polo que se desenvolve o capítulo 1 do título 6 da Lei 39.1988 de 28 de decembro reguladora das facendas locales en materia de orzamentos, que son os seguintes: o carácter específico e determinado do gasto a realizar e a imposibilidade de demoralo a exercicios posteriores, a inexistencia do estado de gastos do orzamento de crédito destinado a esa finalidade específica que deberá verificarse no nivel en que este establecido a vinculación xurídica. Visto canto antecede, considérase que o expediente se seguiu a tramitación establecida na legislación aplicable, procedendo a súa aprobación inicial polo Pleno de conformidade con disposto no artigo 177.2 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locales, aprobado por Real Decreto Legislativo 2/2004 do 5 de marzo, e no artigo 22.2e da Lei 785 de 2 de abril reguladoras das bases de réxime local. En consecuencia, propoño ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar inicialmente o expediente de modificación de crédito na modalidade de crédito extraordinario e suplemento de crédito financiado con cargo ao remanente líquido de tesorería resultante da liquidación do exercicio anterior, de acordo co seguinte resumen: ordenación do tráfico e do estacionamento, edificios e outras construcciones, 65.000 euros. Esta modificación financiase con cargo ao remanente líquido de tesorería nos seguintes términos: remanente de tesorería para gastos xerais, 65.000 euros. Segundo, expor este expediente ao público mediante anuncio en boletín oficial da provincia por 15 días hábiles, durante os cales os interesados poderán examinalo e presentar reclamacións ante o Pleno. O expediente considerarase definitivamente aprobado se durante o citado prazo non se presentan reclamacións. En caso contrario, o Pleno disporá dun prazo dun mes para resolvelas. Terceiro, unha vez sexa aprobado definitivamente, será publicado no boletín oficial da provincia para a súa entrada en vigor e aplicación aos correspondentes créditos con cargo ás aplicacións dos estados dos gastos do orzamento municipal 2024. Non obstante, o Pleno adoptará o que considere oportuno. A Comisión Informativa de Facenda, Patrimonio e Personal, por 2 votos a favor dos concelleiros do Grupo Municipal do PP e 4 abstencións dos concelleiros do Grupo Municipal PSTG, PSOE e de Primeiro Ortigueira e do concelleiro integrante do Grupo Municipal Mixto, señor Sal Orizales, acorda determinar favorablemente dita proposta e propoñer ao Concello Pleno a súa aprobación nos propios términos. Moitísimas gracias, señora secretaria. Ten a palabra a señora Rego Martínez.
Bueno, como todos sabemos, isto era unha demanda dos veciños da Madalena. Este xa estaba no goberno anterior para facelo. Non licitaron, non sabemos por qué, antes de finalizar o ano, cando se aprobou. Sí. Por favor, respete os turnos de palabra. Señor Cao, por favor. Sí. Señor Cao, por favor, respete os turnos de palabra. Pero para todos igual, Sí. Respete os turnos de palabra, por favor. Por favor. Tranquilidade, todos igual, que somos todos lo mismo. Señor Cao, non está no uso da palabra. Vale, pues tranquilidade. Bueno, como viña xa está o proxecto feito e, pois, como ben dixemos, non se puido levar adiante polo anterior goberno e as obras teñen que estar en estado adjudicada antes do 31 de dezembro deste ano. Sacar a licitación e estar. Non teñen por que estar executadas, cousa que xa era no anterior goberno mesmo. Polo tanto, esta é a proposta e son os 600.000 para tapar o aparcamento. Non hai máis nada que decir. Moitas gracias, señor Arrego. Ten a palabra o señor Marco Xal. Moitas grazas, señor alcalde. Repítolle, vostede usa os veciños como reféns para forzar a que a oposición avale a súa mala xestión. E agora mesmo tamén lle recordo as palabras que dixo no punto anterior e que están relacionados con isto, polo que non me vou fora do punto. Dixo que tamén nos íbamos a negar ou que íbamos votar en contra das modificacións que veñen agora. Mestura vostede chulas con merinas. Por estas cousas tamén xa estou o anterior pleno e creo que nos abstivemos ou tamén comentamos o que comentamos neste pleno, que foi que separe en lotes as diferentes modificacións, as diferentes facturas e ali veremos as facturas que están ben e as facturas que supostamente están ben pero que están infladas e a partir de aí decidir cales son gastos moi justificables e cales son gastos pois que cheiran un pouco, non? Iso tamén, se quere, pode yo dicir aos comerciantes e a quen queira, dicirlle, pois mira, o BNG dixo que levemos outra vez estas facturas a final de setembro, non ten que ser dentro de 2 ou de 3 meses, pode ser dentro de 3 semanas. E dixemos as nosas propostas, separar en lotes as facturas que fagan un plan de financiamento de aquí a final de ano para ver como van os gastos. Iso é unha cousa e outra cousa é a que lle contará a vostedes ou a quen queira. Pero, bueno, volvendo ao da modificación orzamentaria para a veciñanza da Madalena, vimos tamén que no último pleno a veciñanza estivo aquí para pedir explicacións que creo que é un problema que ven do 2022, se non me equivoco, tanto o alcalde anterior como o actual, e entendemos iso, que é unha situación que se ven arrastrando polo menos 2 anos e pola nosa parte apoiamos a solicitude da veciñanza e esperemos que por fin vexan realizada a obra solicitada. Lembrelle tamén que vostede nese ano 2022, cando se trouxo esa problemática aquí, tampouco é que avise con demasiados bons ollos. Dicía que as inversións tamén había que facelas noutros aspectos, polo que tamén sorprende que agora sí que está a favor completamente e fai 2 anos, pois, estando na oposición, tiña que darlle caña ao goberno e non estaba tan de acordo. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Xial. Ten a palabra, señor Franco. Moitas gracias, señor alcalde. Ben, como el xa dixo o que vamos a votar, pois eu vou explicar o que vamos a votar. Nós non nos basamos solo no informe de intervención. O informe de intervención é un máis. Basámonos tamén na necesidade das cousas e dos gastos que nos presentan. No caso anterior, basámonos en que eses gastos non se ciñen a ningún tipo de control no gasto corrente. Ese é realmente o problema. Neste caso, nos presentan unha modificación para unha inversión determinada. Aquí podemos decidir se a inversión nos parece ben ou mal. No caso anterior eran 400.000 euros, nos que nós xa non temos ningún dereito a decidir porque vostedes xa decidiron por todos. Por certo, eu tamén lle pido, xa que vai a facer ese esforzo de falar cos proveedores un por un, o cal eu lle agradezco personalmente, que lles explique tamén un por un, primeiro, que teñen facturas aquí desde abril, non é que tarden 30 ou 60 días, é que aquí xa van máis de 5 meses. E segundo, que lles expliquen que os contrataron de forma irregular
é que os contrataron sin presuposto, sin retención de crédito, sin partida presupuestaria, e que iso é o que provoca que eles non cobren os 30 ou 60 días, como di a lei. Eu agradezcolle, xa que vai a falar con eles un por un, que lle explique a realidade tal e como é. Neste caso, como decía, trátase de unha modificación para unha inversión determinada, que é o aparcamento da Madalena. E que, como xa falamos no pleno anterior, que xa estaban tamén os veciños da Madalena, xa lles dixemos que iban a ter o noso apoio. Eu penso que nesto é no que podemos, entre todos, poñernos de acordo e decidir en que gastamos o remanente. En inversións para os veciños, en cousas que a eles lles fan falta e lles veñen ben, e non, como decíamos antes, en gastos superfluos, en gastos que só van para unhas persoas determinadas. Polo tanto, como comentaba ao principio, o noso voto vai a ser a favor neste caso. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Franco. Ten a palabra o señor Cao. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, primeiro de nada, alegrámonos moito de levar este punto na orden do día, porque logo da loita por parte do anterior alcalde para levar a cabo este proxecto que vostedes votaron en contra no anterior pleno do ano 2022, que xa podía estar rematada a obra, se non fora polo seu voto en contra, tanto de Isabel Rego como do PP. Alegrámonos moito que o proxecto que non lle cambiaran ningunha coma, agora voten a favor. Alegrámonos moito polos veciños da Madalena, que era moi solicitado por eles este aparcamento, e por todos que rectificar é de sabios. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Cao. A señora Ana Cartelli. Todo me suena a populismo. Gracias. Gracias, señora. Sí, o concelleiro quere comentar. Me gustaría saber como farían esta obra anterior sen autorización da DIF. Tamén, si simplemente un pequeno detalle, para tumbar e non pagar 380.000 euros, o problema é un reloj de area de 150 euros e o diferente precio do aceite hidráulico, como se houbera diferentes marcas. Está ben. Moitas gracias. Para rematar este punto, comentar simplemente unha cuestión, que os veciños da Madalena, o seu presidente naquel momento veu ao meu despacho, me comentou este asunto, este particular, me comentou tamén que incluso estaba falando e intentando mediar para o tema de Adif, que había un problema e demais, e o que querían era ver se había partida presupuestaria. Eu, o sabe aquela persona, o puxen en contacto co técnico e o técnico lle dixo as claras, non o político, o técnico lle dixo as claras o que había e o barrio da Madalena e o seu presidente naquel momento saben perfectamente o que había. O que fixemos nós foi traelo aquí e traelo aquí por separado, como dice vostede, señor Marco Xal, para que non haxa dúbida ninguna. Entonces, aquí se vai a votar este punto, exclusivamente este punto, donde se traen 65.000 euros para algo que é importante para eses veciños e este goberno aquí o trouxo. Por outro lado, dicirlles que é algo moi interesante, me decía vostede que tardan 3 meses en cobrar algo, é que vostede xa lle dixen que tardou 2 anos. 2 anos. Hombre, 3 meses, 2 anos, pois vostede como concelleira de Facenda non me pode dar moitas leccións desta cuestión. E algo que me chama sobremaneira a atención é que o informe de intervención deste punto tamén é desfavorable. Vostedes que o martes se levantan e dicen isto lo vamos a votar en contra e o jueves, porque é o mismo dictamen desfavorable da intervención municipal, se levantan e dicen no, este lo vamos a votar a favor. Entón, o que ven os veciños, señores da oposición, é que hai unha incongruencia total e o único que teñen vostedes despois de 14 meses, o dixeron xa en varias ocasións, 14 meses, e eu creo que iso me fai ben a min e ao noso goberno, 14 meses, claro, 14 meses vostedes queren que faigamos o Taj Mahal, pero claro, a xente sabe que as cousas levan tempo. Claro, que pasa? Que a vostedes eso non lles interesa. A vosotros non nos interesa que nosotros teñamos tempo para que a xente vexa o que se fai e o que sale e que agora vai haber unha senda na Reta da Venta ou que están traballando no noso teatro municipal ou que acaba de vir pois un investimento para o noso socorrismo ou que houbo socorristas, verdad? Ou que hai unha
Que, por certo, señora Franco, estou esperando as súas disculpas do tema da área, verdad, radiolóxica de Ortigueira. Eu, despois de insultar tanto como insultou a nosa concelleira, verdad, dicíndolle que era unha mentirosa, home, xa non lle pido que dimita porque sei que eso non vai facer, pero, home, polo menos unha disculpa pública eu creo que merecíamos, porque aí está a área de radioloxía e aí están as cousas que fai este goberno. Esta, señores e señoras da Madalena, para que o sepan, esta obra era importante, este goberno se comprometeu con esa asociación, o trouxo por separado e o vamos a votar. E se sale favorable, que vostedes xa dixeron que iban a decir que eran favorables en contra do dictamen da señora interventora, por lo tanto, que sepan os veciños, pois todas estas cuestións. Votos a favor do... Dígame, señora Franco. Xa lle dixen outro día que non lle iba a permitir que me faltase o respeto e lle volvo a decir outra vez. Eu non lle falei ao respeto ningún. Se me deixa e non me interrumpe, eu tamén lle agradezco. Non pode poñer na miña boca palabras que non son certas. Eu non chamei mentiroso a ninguén. Eu non chamei mentiroso a ninguén. Faiga o favor. Déixeme explicar, porque non lle vou a permitir. Continúe, prosiga. Estou moi cansada das súas continuas faltas de respeto. Xa, o de hai 20 anos xa hasta parece que fai gracia, fan o ridículo, xa yo digo. Pero que diga que eu chamei mentirosa a señora Cartelle, isto sí, unha mentira súa, unha máis. Eu nunca lle chamei mentirosa. O que dixen é que vostedes dixeron en campaña que xa tiñamos rayos X no centro de saúde. Eu dixen que eso era mentira. Eso é o único que dixen, e non era mentira, porque de feito os rayos X viñeron hai uns meses, co cual en campaña non estaban, co cual eu non mentía. Aclarado, non, xa yo dixen outro día e yo volvo a repetir, non lle vou a permitir que me volva a faltar o respeto desa maneira. As gracietas de hai 20 anos, pois mira, ya as paso, porque pois a vostede lle gustan, creo que a ninguén lle importan, pero bueno, vostede fanlle gracia, pois sigas dicindo. Ahora, non lle permito que poña na miña boca cousas que eu non dixen. Moitas gracias, señora Franco. Eu non puxen na boca nada, simplemente lle digo que vostede dixo que era mentira e aí están. Eu o que me gustaría é que, non a min, que a min me dá exactamente igual, pero a concelleira de Sanidade, que lle pedira vostede, sí, disculpas, eso sería algo adecuado. E ao final o que hai é os rayos X para Ortigueira, que vostede xa sei que non se alegra, que eu non me explico. Incluso vostede tuvo aquí o que era o seu número 1 nun pleno, vociferando e demais, fora de tal, dicindo unha serie de improperios que non vale para repetir, e todos nos acordamos que estábamos aquí. Pero, bueno, o importante é o punto, e vamos a pasar a votar a votación... Sí, perdón. Alcalde, por alusiones. Efectivamente, usted no me ha llamado mentirosa, pero ha dicho, mienten, están mintiendo, ni ahora están, ni nunca tendremos rayos X. Está grabado. Entonces, no vamos a discutir. Usted, como persona inteligente, tiene que saber que la adquisición de unos rayos X, lo he dicho muchas veces, no es la adquisición de una bombilla ni de un frigorífico. Eso requiere mucho tiempo y mucho trabajo. Y usted lo tiene que saber y lo sabe. Y adrede, lo digo, decía intentando desmentir la realidad. Lo tengo grabado, señora Franco, pero yo no necesito, aunque lo dice el señor alcalde, no necesito sus disculpas. La obvio, me tiene sin cuidado. Veo aquí muchísima mala uva, no nos dejan trabajar. Son, sí, no sé, porque sí soy simpática, te vuelvo a decir lo mismo. Tranquilízate, y me alegra muchísimo que sea motivo de ironía todo lo que yo digo. Señor Pablo Breijo, todo lo que yo digo. No está no uso da palabra. No está no uso da palabra. Yo no estoy manipulando. Muy bien. Non está no uso da palabra. Estamos trabajando. Necesitamos tiempo como lo necesitarían ustedes. Y me parece bien su punto de vista de oposición. Tienen ustedes que azuzarnos y picarnos. Pero no nos llamen jamás ni pollo sin cabeza, porque no lo hemos sido nunca en ningún puesto de trabajo que hemos estado realizando. Somos personas responsables y luchamos por el bienestar de nuestros vecinos, por mucho que ustedes se opongan a ello y por mucho
eso que ustedes intenten denigrarlo. Al final se verá todo lo que hemos conseguido, poco a poco. Permítanos y denos tiempo. No sean ustedes unos aguijones con muy mala leche. Perdón por las palabras y por la expresión. Muchísimas gracias. Pasamos a la votación del punto. ¿Votos a favor? Prospera el punto por unanimidad. Moitas gracias. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, é o punto número 5, expediente 1809/24, modificación orzamentaria mediante crédito extraordinario 44-2024, CE6, adquisición de terreo. Ten a palabra a señora secretaria para que dé a lectura o ditame da Comisión Informativa de Facenda, Patrimonio e Persoal do día 3 de setembro do ano 24. Gracias, señor alcalde. Dada conta da proposta da alcaldía que de seguido se insire, ante a existencia de ditos gastos que non poden demorarse hasta o exercicio seguinte, expediente 1809-2024 e 1744-2024, mellora das redes e instalacións de suministro de auga potable ás parroquias de Céltigos e Loiva, para os que non existe crédito no vixente orzamento da corporación, e dado que o Concello dispón de remanente líquido de tesorería, faise precisa a modificación de créditos do devandito orzamento baixo modalidade de crédito extraordinario e suplemento de crédito. Visto que no expediente consta a memoria da alcaldía na que se especifica a modalidade de modificación de crédito, financiamento da operación e a súa justificación, informe de intervención polo que se informa favorablemente a proposta da alcaldía e informe de intervención sobre o cálculo de estabilidade orzamentaria. Ademais, queda acreditado o cumprimento dos requisitos que establece no artigo 37.2, apartado A e B do Real Decreto 500-1990 de 20 de abril, polo que se desenvolve o capítulo 1 do título 6 da Lei 39-1988 de 28 de decembro reguladora das facendas locales en materia de orzamentos, que son os seguintes: o carácter específico e determinar o gasto a realizar e a imposibilidade de demoralo aos exercicios posteriores, a inexistencia do estado de gastos do orzamento de crédito destinado a esta finalidade específica, que deberá verificarse no nivel en que estea establecida a vinculación xurídica. Visto canto antecede, considérase que o expediente seguiu a tramitación establecida na legislación aplicable, procedendo a súa aprobación inicial polo Pleno de conformidade co disposto no artigo 177.2 o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locales, aprobado por Real Decreto Legislativo 2/2004, 5 de marzo, e no artigo 22.2c da Lei 7/1985 de 2 de abril, reguladora das bases de réxime local. En consecuencia, propoño ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar inicialmente o expediente de modificación de crédito na modalidade de crédito extraordinario e suplemento de crédito financiado con cargo remanente líquido de tesorería resultante da liquidación do exercicio anterior de acordo co seguinte resumo: abastecimiento domiciliario de agua potable, adquisición do solo por parte da entidade local e os seus organismos autónomos, 1.504 euros con 20 céntimos. Esta modificación financiase con cargo remanente líquido de tesorería nos seguintes términos: remanente de tesorería para gastos xerais, 1.504 euros con 20 céntimos. Segundo, expor este expediente ao público mediante o anuncio boletín oficial da provincia por 15 días hábiles, durante os cales os interesados poderán examinalo e presentar reclamacións ante o Pleno. O expediente considerarase definitivamente aprobado se durante o citado prazo non se presentan reclamacións. En caso contrario, o Pleno disporá dun prazo dun mes para resolvelas. Unha vez se xa aprobado definitivamente, será publicado no boletín oficial da provincia para a súa entrada en vigor e aplicación aos correspondentes créditos con cargo ás aplicacións do estado de gasto do Orzamento Municipal 2024. Muchas gracias, señora secretaria. Ten a palabra a señora Rego. Bueno, a mí gustame recordar sempre o pasado para que non cometer os mesmos erros nun futuro, sempre o digo. Bueno, esta modificación é para solucionar na súa medida os abastecementos que está tendo Céltigos, Viso e Loiva. Desde hai moitísimos anos. En época de verán, sufrímola, porque eu vivo en Loiva, sufrímolas que non nos chega o que é a auga ás nosas casas. Está moi limitada debido á debido á multiplicación de xente que ven no verán para estas zonas turísticas. Entonces,
é necesaria, isto vai nos explicar moitísimo mellor que min Jaime, é necesario comprar unha parcela para poñer un depósito de moita máis capacidade para dar abastecemento e dunha vez por todas non ter restriccións desde xunio hasta setembro como as estamos tendo desde os últimos bastantes anos. Entonces, os informes e o precio está no ese e é importantísima vital, xa que é unha necesidade de primeira. Non teño máis nada que decir. Moitas gracias, señor Arrego. Ten a palabra o señor Marco Xal. Grazas, señor alcalde. Bueno, comezo coas palabras da señora Arrego, non? Que acaba de dicir que lle gusta recordar os erros do pasado para non repetilos no futuro. Curiosamente, leva, non sei, 6 anos, 7 na oposición, 6-7 anos criticando o señor Muras ao PSOE, e xusto cando chega ao goberno repite os mesmos erros que estivo 6 ou 7 anos criticando. Impresionante. Pois se recorda así os erros para non repetilos, recoméndolle que non sei, que faga cursos de mellora de memoria ou algo, non? Despois, sobre os insultos que dixo a señora Cartello, tamén gustaríame saber se a señora Cartello viu os plenos anteriores, cando vostedes estaban na oposición e non no goberno. E o que lle chamaban o goberno municipal daquela. Todos e cada un dos insultos. Non só nos plenos, senón tamén nas publicacións. Gustaríame saber si sí ou si non. Si, estou indo do punto, pero bueno, como todos se van do punto, pois eu tamén terei dereito a irme do punto, non? Aquí falase de todo, en calquera dos puntos, e o único que lle chama a atención é a min. No, digo que estamos no punto. É que me fai moita gracia. Se non o di vostede, estando dicindo aquí na bancada esta, que me parece moi curioso, chamanlle a atención a todo o mundo. Bueno, digo, non lle chama a atención a ninguén, chamamo a min, non? Tamén acaba de votar o señor Muras con 3 avisos consecutivos só coa intención de expulsalo. Están os seus compañeiros de goberno continuamente falando, interrompendo, e nunca lles di nada. Faino o señor Breijo e o momento xa, señor Breijo, non ten a palabra. O tamén lle fai o señor Cao. Señor Sal, non sei en que sala está. Pois na mesma que vostede. Pode revisar o pleno. Hai aquí público que asinte. Entón, igual o que non está atendendo o que pasa no pleno é vostede, señor alcalde, non eu. Pode centrarse no punto ahora? Pois non o sei. Vou non pensar, a ver, eu son máis de esquerdas, non son de centro. Pero bueno, volvendo o punto este, non, de adquisición de terreo, nós non temos moito que comentar. E adquirí un terreo que xa o explicou moi ben o señor Ponce na Comisión de Asuntos Económicos, creo que foi, ou na de Asuntos Xerais, nunha delas, explicouno moi ben, explicouno detalladamente. Penso que a maneira de actuar tanto do goberno municipal en todos os asuntos, oxalá actuasen así en todos os puntos que traen os plenos, lamentablemente non é así, pero bueno. E isto tamén, este punto nos leva ao primeiro punto do pleno de hoxe, non? Que solicitamos máis inversións en saneamentos e abastecementos nas parroquias. Por poñer algúns exemplos, falan de que en Céltigos, en Loiba e no Viso, que teñen moitos problemas de abastecementos. Curiosamente, a señora Rego tirará pola súa parroquia. Eu vou tirar pola miña, que é Espasante. Espasante leva moitísimos anos, décadas, con problemas de abastecemento e de saneamentos en Espasante. Bueno, si para vostede é distinto, pero vostede non o sufre. Pregúntelle a todos os veciños de Espasante a ver si, cando chega o verán, que eu non sei se triplican ou cuadriplican ou quintuplican a poboación en Espasante, a ver si a poboación dali da aldea está contenta co servizo de agua que teñen. Pregúntelles. Señora Rego, pregúntelles, a ver si, de feito, levaba vostede no seu partido xente que é despasante e xente que presentou aquí, incluso o seu partido presentou un escrito pedindo o arranxo de abastecemento en Espasante. Curiosamente, agora que está no goberno, tampouco... Podo contestar? Si, cando remate, por favor. Na réplica. Pero eu non me centro só na miña parroquia, porque eu penso que son de Ortigueira e para min todas as parroquias son miñas. Tamén hai un problema desde fai moitísimos anos en Senra, no que se empezou a facer o abastecemento porque non se rematou. É unha obra tamén moi necesaria, e aí o deixo. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Xal. Ten a palabra a señora Franco.
Moitas gracias, señor alcalde. Non se preocupe, señor Xal, que a culpa de que non hai auga en Espasante xa sabe que vai ser miña. Ben, eu penso que cando nosotros falamos, o alcalde ou non nos escoita ou non nos quere escoitar. Seguramente será o segundo. Os informes son os mismos. O que non é o mismo é o gasto. Non é o mismo destinar cartos de remanente a inversión que destinar cartos de remanente a gasto superfluo. A ver se agora o entende, ou ao mellor no seguinte punto yo teño que volver a explicar. Este é outro dos exemplos nos que nós estamos de acordo en que se utilice, empreguen o remanente e se melloren evidentemente as condicións de abastecemento non só de Loiva, Céltigos, etc., senón, como decía o señor Saldes Pasante, que se amañen os saneamentos e que se mellore todo o que sexa a vida nas parroquias. Estamos de acordo e, polo tanto, vamos a votar a favor. Moitas gracias, señora Franco. Ten a palabra o señor Cao. Moitas gracias, señor alcalde. Nada que engadir a esta adquisición. Todo sea polo ben dos veciños, polo menos pola falta de auga que non debería de pasar. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Cao. Ten a palabra o señor Jaime Ponce. Se volvemos a xuño de 2023, un pensa como estaba a acera de Abanca, que eso veía todo o mundo, pois agora imaginen como están as tuberías do Concello, que non as ve naide. Vale, eso que me reflexaron a min. Levo moitas reunións cos de Viacua, trouxe un enxeñeiro, empezamos a facer un plan de traballo con 4 prioridades que me indicaron foi Viacua, o que seguín o guión deles. O tema de Espasante me puxeron de segunda prioridade. De feito, no proxecto que vai de Loiva, Céltigos e o Viso, dos 300.000 euros que vai a costar amañar este problema que teñen os veciños, logo casi 100.000 euros iban gastados en Espasante, porque tamén incluen solucionan parte do problema en Espasante. Aquí o que traemos ao punto é a merca dun solar, dun trozo de monte, debido a que o depósito da auga non chega, non é suficiente para a demanda que ten no Brao. Necesitamos unha parcela o suficientemente grande como para que quepa un novo depósito, problemas de bombeo, en fin, outras historias que tamén irán, se non vai a solución definitiva o problema de abastecemento destas parroquias neste pos é por medo a que non entrara, entre as cousas é porque para invertir cartos públicos necesitamos que a propiedade sea pública. Entón, primeiro necesitamos mercar o terreo e logo sí que podemos destinar cartos públicos nel. Nada máis que añadir. Moitas gracias, señor Jaime Ponce. Por alusión, señor Arrego. Hai que poñelos, pero é un problema e non é a causa a mesma. E o concelleiro de Obras xa tratou con Viacua, que son os concesionarios da instalación, e foi de prioritario Loiva, porque, además, as palabras textuales era a ver se chegábamos ao 15 de agosto podendo ter auga. Auga. Non que teña máis forza e menos forza, era ter auga. E eu creo que no ano 2024, tendo as instalacións, pois eu creo que se lle poñen que prioritario era pois empezar polas prioritarias. Claro que está, claro que Senra e todos os veciños son iguales. Para nosotros sí que son todos iguales. O que pasa é que haberá que empezar por algúns. Eu creo, seguramente é unha opinión miña, que seguramente se estuveran outros como alcaldes tomarían outro tipo de decisións. Ahora, executalas seguramente o mellor non. Seguramente o mellor tampouco tiñamos os rayos X e outras moitas máis cousas que se están a executar no Concello de Ortigueira, que como vou reiterar as palabras do señor alcalde, que parece ser que non lles gusta, todo o contrario. Referente, podería dicir moitas máis cousas, xa que sale o informe de intervención. É penoso. Trouxéronse aquí tropecientas mil carpas. Aquí te ven unha. E absolutamente o problema é unha carpa. Non é operativo traer
Non se poden separar as facturas por bloques, xa llo digo operativamente, e se non fale vostede cos técnicos. E despois, outro problema é unhos cafés de clausura de cursos nas parroquias que me parece vergonzoso. Xa sei que me estou fora do punto, que xa levo non 8, senón vou facer 10 anos. Ben. Perdón? Non sei. Seguimos, venga, va. Mire, vamos a ver, señor. Señora Rego, vamos a votar o tema do punto. Simplemente decir que este punto tamén leva o informe, señora Franco, que por eso yo dixen, o informe desfavorable de intervención. Quere dicir que si o informe desfavorable de intervención é igual en este punto e nos anteriores, pois que simplemente eso, que son, cando vostedes dicen, porque tamén podían decir, cando a señora interventora aquí presente emiteu aquela auditoría interna, cando nosotros chegamos, que a emiteu ela, non eu, e puxo entrecomillado, e está aquí, me pode correxir, que non hai dinero ni para comprar un bolígrafo, non puxen eu, puxo a señora interventora, que é unha funcionaria, que non é política, aí vostedes non lle daban crédito á señora interventora. Hoxe, pois para unhos asuntos sí que lle dan crédito, pero para outros asuntos, pois o informe negativo, pois non lle dan crédito. O sea, eso simplemente foi o que dixen, señora Franco, non fai falta que mo repita 7 veces nin 8, simplemente me remito a un feito que está aí. Vamos a votar o punto sobre este tema que, como todo o mundo ben pode entender, é a ampliación de un apósito ou depósito de auga, verdad? Perdón, depósito de auga, para que unhos veciños, pois no Brao, teñan auga. Eu creo que é unha obra o suficientemente importante, verdad?, como para que todos estemos de acordo en que hai que traer estas cuestións. Logo pasaremos aos que teñen menos forza de auga e así hasta arranxar. Levamos, como xa dixeron moitas veces hoxe, 14 meses no goberno e xa queren vostedes que acabemos co fibrocemento e que levantemos o Taj Mahal, que xo dixen antes. Pero claro, leva tempo, verdad? Vamos a votar votos a favor desta iniciativa, deste expediente. Unanimidade. Moitas gracias, señores concejales. Vamos a pasar logo ao punto número... Prospera. O número 6, expediente 1814/2024, modificación orzamentaria mediante crédito extraordinario 45/24, CE7, contrato da piscina municipal. Ten a palabra a señora secretaria para que dé a conta e dé a lectura ao ditame da Comisión Informativa de Facenda, Patrimonio e Persoal do día 3 de setembro do ano 24. Moitas gracias. Gracias, señor alcalde. Dada conta a proposta da alcaldía que de seguido se insire. Ante a existencia de ditos gastos que non poden demorarse hasta o exercicio seguinte, expediente 1814-2024 e 1730-2024, contratación de servicios de piscina e instalacións deportivas, unha anualidade prorrogable anualmente ata un máximo de 4 para os que non existe crédito no vixente orzamento da corporación e dado que o Concello dispón de remanente líquido de tesorería, faise precisa a modificación de créditos do bandito orzamento baixo a modalidade de crédito extraordinario e suplemento de crédito. Visto que no expediente consta memoria do alcalde no que se especifica a modalidade de modificación do crédito e o financiamento da operación e a súa justificación. Informe de intervención polo que se informa favorablemente a proposta da alcaldía e informe de intervención sobre o cálculo de estabilidade orzamentaria. Ademais, queda acreditado o cumprimento dos requisitos que establece o artigo 37.2 apartado A e B do Real Decreto 500-1990 de 20 de abril, por o que se desenvolve o capítulo 1 do título 6 da Lei 39.988 de 28 de decembro reguladora das facendas locales en materia de orzamentos, que son os seguintes: o carácter específico e determinado de gasto a realizar e a imposibilidade de demorar os exercicios posteriores, a inexistencia do estado de gastos do orzamento de crédito destinado a esa finalidade específica que deberá verificarse no nivel en que este establecida a vinculación xurídica. Visto canto antecede, considérase que o expediente seguiu a tramitación establecida na legislación aplicable, procedendo a súa aprobación inicial polo Pleno, de conformidade co disposto no artigo 177.2 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locales, aprobado por Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo e no artigo 22.2e da Lei 7.1985 de 2 de abril reguladora das bases de régimen local.
En consecuencia, propoño ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar inicialmente o expediente de modificación de crédito na modalidade de crédito extraordinario e suplemento de crédito financiado con cargo remanente líquido de tesorería, resultante da liquidación do exercicio anterior do acordo co seguinte resumen. Instalacións deportivas, outros traballos realizados por empresas e profesionales, 196.216 euros con 2 céntimos. Esta modificación financiase con cargo remanente líquido de tesorería nos seguintes términos. Altas en concepto de ingresos, remanente de tesorería para gastos xerais, 196.216 euros con 2 céntimos. Segundo, expor este expediente ao público mediante anuncio no Boletín Oficial da Provincia por 15 días hábiles durante os cales os interesados poderán examinalo e presentar reclamacións ante o Pleno. O expediente considerarse definitivamente aprobado se durante o citado prazo non se presentan reclamacións. En caso contrario, o Pleno disporá dun prazo dun mes para resolvelas. Terceiro, unha vez sexa aprobado definitivamente, será publicado no Boletín Oficial da Provincia para a súa entrada en vigor e aplicación aos correspondentes créditos con cargo ás aplicacións dos estados de gastos do Orzamento Municipal 2024. Moitas gracias, señora secretaria. Ten a palabra. Bueno, como xa se explicou, debido a que o contrato da piscina caduca, para licitalo novamente para os próximos 4 anos. Moitas gracias, señor Arrego. Ten a palabra o señor Marco Xal. Grazas, señor alcalde. Neste contrato recollese unha suba salarial para as persoas traballadoras. Apoiamos esta suba salarial, como non, pero tamén queremos os pliegos e as condicións, pois as que veñen no expediente son demasiado ambiguas e nas comisións informativas deixaron demasiadas preguntas sen responder. Polo que non podemos apoiar esta modificación de crédito sen ter todos os datos e información necesarias para estar seguras de que se está facendo ben. Na memoria económica que nos trasladaron, recóllese que a empresa adxudicataria debería facerse cargo e é responsável de reparar ou repoñer elementos. Téñeno recollido no apartado de gastos xerais de dotacións, nos que se inclúe materiais e equipos necesarios para a operación e mantemento das instalacións deportivas, así como os materiais para a medición de cloro, temperatura, humidade, etc. Curiosamente, cárganse facturas relacionadas con isto o Concello de Ortigueira. Ademais do café e do reloxo de area, pois hai moitísimas facturas. Non se queden só co café, co roscón e co reloxo. Hai un montón de facturas que veñen aí e preguntamos, son ambiguas e non dan unha resposta clara. Vostedes que queren? Que aprobemos algo do que non estamos seguros? Eu pregunto-lles. Vos faríades ou aprobaríades, se non estivesedes no goberno, aprobaríades facturas coas que non sabedes que se está pagando, ou como se está pagando, ou como se está xestionando os cartos? Eu penso que é unha responsabilidade. E a nosa responsabilidade como oposición é saber como funcionan as cousas. Neste pliego hai esta información: gastos xerais e dotacións, das que se ten que facer cargo a empresa. E de repente aparecen facturas que paga o Concello, que supostamente ten que pagar a empresa. Isto pregunteino na Comisión Económica. Díxome vostede, señor alcalde, que me iba a enviar os pliegos e o contrato. Ainda estou esperando hoxe. Díxose, estamos aquí, os portavoces non, do PSOE non, porque foi expulsado, pero está o señor Cao, está a señora Ana Franco, o señor Breijo e os concelleiros do PP, nos que poden dar crédito a que vostede dixo que me iba a mandar os pliegos e os contratos, non só a min, a toda a oposición, para que os víramos, que os léramos e que tomásemos unha decisión. Se non me dan a documentación, eu sinto moito, non poido aprobar unha cousa da que non teño información que vostedes non me dan. Pero, bueno, a nosa proposta é adiar este punto, que expliquen ben as condicións de quen se ten que facer cargo de cada cousa e tamén nos ian dar, iso que acabo de dicir, non? O acceso ou enviar os pliegos de contrato para este pleno. E nin temos acceso, nin se nos remitiu. Por lo tanto, non podemos apoiar unha proposta da que non se nos facilitou información. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Xial. Ten a palabra a señora Ana Franco. Moitas gracias, señor alcalde. Parece que yo teño que volver a repetir outra vez, porque a terceira ainda non o entendeu. Temos máis argumentos que o informe da interventora. O problema non é destinar cartos para algo determinado. O problema é que gasten
e despois veñan aquí a pedir os cartos e nós que teñamos que aprobarllos a cegas. Falaba antes a señora Cartelle de populismo. Mire, populismo é decir que non queremos os raios X. Eso é populismo. Estamos moi contentos de que haiba raios X no centro de saúde. E máis, xa que foron capaces de traer os raios X, eu lles pido desde aquí que traballen para que en vez de estar 2 días á semana, poidan estar 5 días á semana, o cal seguro que todos os veciños yo agradecerán moito máis. E dígollo en serio, non é ningunha ironía, ningunha broma, nin nada. Eu dígolle, de verdad, que estamos moi contentos de que haiba por fin raios X en Ortigueira, de que a xente non se teña que desplazar a Ferrol e que nos gustaría que en vez de ser 2 días, foran 5. Por favor, non volvan a decir, non volvan a poñer na nosa boca, como lle dixen antes, cousas que non son certas. Non só estamos moi contentos, sino que nos gustaría que ese servicio se ampliase. En canto a este tema, efectivamente, como decía o señor Xal, xa vamos tarde, xa non lo confirmaron outro día na comisión, que vamos tarde para a presentación da licitación, co cal esta empresa pois seguramente terá que prestar este servicio en precario durante uns meses, co cual nosotros tampouco queremos dar cartos a cegas. Nos gustaría ter os pliegos, saber como se vai a facer esa licitación, e unha vez que teñamos os pliegos e sepamos como se vai a licitar, pois que acordemos todo e acordemos tamén dotar a partida. Polo tanto, pedimos tamén que o deixemos sobre a mesa ata que teñamos os pliegos e podamos traballar neles e poñernos todos de acordo e dotar a partida e levar adiante os pliegos. Moitas gracias, señora Franco. Ten a palabra o señor Calvo. Moitas gracias, señor alcalde. Nos estamos totalmente de acordo con os compañeros de oposición, porque isto é un trágala máis, que nos piden 196.216 euros para o contrato da piscina, que non sabemos que contrato vai ser, se é para cerrala, se é para abrila máis, se é para que, non temos ningún tipo de cláusula, non temos ningún tipo de contrato, non temos nada. Entonces é moi arriesgado, visto lo visto, darlles 196.000 euros que non sabemos moi ben para que. Entonces pedimos deixalo sobre a mesa, ver o contrato como ten que ser, estar todos de acordo para que sea beneficioso para todos os veciños do concello. Moitas gracias. Ten a palabra o señor Jaime Ponce. Non, simplemente por contestarlle, evidentemente non lle vou dicir o que ten que facer vostede, era o que faltaba, vou dicir o que fixemos nós. Durante 4 anos vimos constantemente, cada 15 días, en 2 empresas do mesmo grupo comprar hidrogel desengrasante, desincrustante, sobre 1.500 euros cada 15 días. Era unha puta vergonza. Pode ver os toneles de hidrogel que hai na nave. E, sin embargo, nos absteníamos. Nos absteníamos, non votábamos en contra, porque o resto dos proveedores non tiñan culpa. Señor Ponce, segunda chamada ao orden. Vamos a decir sobre este particular. Isto é un contrato que ten a piscina de Ortigueira que levaba 3 anos e caduca. O que non entendemos, porque estou mirando aquí no pliego, se ve claramente cales son as condicións que ten calquera empresa, non a empresa que está ahora, sino calquera que veña á licitación e gane o contrato, pois sabe perfectamente o que ven e cos cartos que ven. Quer dicir, o que significa que nosotros adiemos isto, que, repito, é un contrato que caduca, que se fixo fai 3 anos e que caduca ahora. Simplemente o que traemos é a renovación de que a piscina siga aberta. A ver si pensamos que nosotros fixemos unhos pliegos, non sei para que e de que maneira. Son os técnicos os que fixeron isto, os que saben deste tipo de pliegos e que os levan facendo históricamente no Concello de Ortigueira sempre, porque a piscina leva aberta pois moitos anos. E houve varias empresas que estuveron gestionando a piscina. E agora o que se saca é un contrato, se actualizaron, como dixo o señor Xal, e é certo, se actualizaron o tema de nóminas e outras cuestións aos anos actuales en lugar de fai 3 anos, non? A carestía da vida, saben vostedes que medrou e, polo tanto, eso é o que estimaron os técnicos, repito,
os técnicos municipais de esta cuestión. E aí teñen o que a empresa, o que sea, que gane o plego, o que ten que facer e o que non ten que facer, ben meridianamente claro, está aquí e demais. Se non lle mandaron os plegos ou tal, pois non foi porque eu non dixera, pero sí que obra, está el expediente aí colgado, non sei por que dice usted que non está, usted lo pudo estudiar si quiere, es decir, non lo tienen ustedes. Aí non son, e logo que son as características. Señora secretaria, perdón. Comente este asunto. A ver, no expediente está a memoria económica asinada por o técnico responsable. Xa está. E aí especificase concretamente cales son, que eu creo que son os mismos que os do contrato actual, o que ten que aportar a empresa adjudicataria. Son materiales a chegar, elevador hidráulico, material auxiliar de natación de todo tipo, material de caixa de primeiros auxilios, materiales e equipamentos para medicións regulamentarias de cloro, temperatura, humidade, turbidez, CO, pH e todas aquelas que regulamentariamente pode exixirse por parte das administracións competentes. Desfibrilador automático en perfecto estado de uso e con todas as revisións vixentes. Todo iso incorporarase dentro dos gastos xerais do contrato. Pero o resto de materiales e mantenimiento, a ver, isto é un contrato de servicios, non é unha concesión. Entonces, contrato de servicios, a empresa presta os servicios que se lles contrata. O resto do mantenimiento das instalacións son competencia municipal. A ver, isto non é unha cuestión da alcaldía. Repito, había un contrato da xestión da piscina que caduca agora en setembro. A partir de aí, hai que sacar outro contrato para que durante os próximos 4 anos haxa unha empresa que xestione a piscina. Non hai nada máis. É dicir, aí hai unha serie de traballo tal. Falan ustedes de que sigan en precario, non? Siguen en precario si quere a empresa, que igual dice que non. E cerra. É que vostede dice que sigan en precario. A mellor non quere seguir, porque acaba o contrato. Quer dizer, seguirá ou non seguirá, ou, bueno, haberá que decirlo. Nosotros o que si lle dixemos que se reuniu o técnico municipal, non eu solo, o técnico municipal da xestión da piscina e a xente do Concello, os técnicos, non os políticos, os técnicos, e son os que falaron coa empresa nas condicións nas que estaba. Acaba o contrato que teñen vigente e a partir de aí a relación contractual se acaba. Oiga, se vostedes queren adiar, adiamos. Pero se non pasa nada, yo explicamos a xente. Oye, cando vexan ao mellor, que non o sei, que falaremos con eles, porque non, na verdad, teño que dicir que non nos planteáramos isto, quer dicir, pensamos que todo o mundo, oye, que queres ter a piscina aberta? Bueno, pues haberá que pensar se a queremos ter aberta ou non, ou se é moi caro, como dicía o señor Cao, pues pode ser que sea moi caro 196.000 euros, non o sei. Habería que, pues, plantearnos esas cuestións, pero eu penso que aquí o que traemos é, había un contrato, caduca, que non fixemos nós, que fixo vostede, señor Cao, no seu goberno, fai 3 anos, e bueno, non sei quen foi, fai 3 anos. Pero eu non dixen que fora caro. Vale, perdón, foi unha interpretación. 196.000 euros, dar por dar. Vale, non, dar por dar non, é para esta prestación de servicios. Non me parece caro. Pero é para esta prestación de servicios, non? Vale, non é para meter nunha carpa, é para unha prestación de servicios, non? Por lo tanto, hai un contrato que estaba vigente, claro, aí o vemos, non? 8.775 euros, non? Precio, claro. A ver, aquí está o prego claro, e non o fixemos nós que vende antes, polo tanto, o que traemos aquí é, hai un contrato que caduca en setembro, da xestión da piscina, vale, vimos aquí para decir, oye, queremos que sallan uns pregos para que se presenten empresas e xestionen a nosa piscina, pois parece ser que adiamos, bueno, vale, adiar significa que a empresa pode dicir, yo cuando termine, finales de setembro ou mediados, ou non sei cando é o exacto día que finiquita o contrato, pues dirán si sí ou si no. E se así no, bueno, pues falaremos cos traballadores e tal, ou falarán eles e tal. A ver, eu penso que temos que pensar as cousiñas que facemos aquí. E eu creo que nos puxeron para estas cousas. Bloquear historias e que diga, non, é que os plegos non os fixen eu, É que os plegos non os fai o alcalde, ni moito menos. Nin ten competencia sobre iso, que eu non sei nada, señor Xal, de xestións de instalacións deportivas, para nada, nin me quero meter nese asunto, non?
Por tanto, son os técnicos municipales o que fan estas... E estou vendo aquí a memoria que me está poniendo a señora secretaria, oye, e que ven meridianamente claro as anualidades, todo... Bueno, oye... si queren algunha información máis, pois pasen polo técnico que está para calquera de vostedes e poden falar con eles ou coa señora interventora ou con quen estimen oportuno. Oiga, isto como vai? Isto, pois, oye, e serán eles os que lle comenten as cuestións técnicas que quere vostede ler, non? Que tal. Ahora, o que sí é certo e verdad é que se adiamos isto, vamos a salir destas cuestións e pode ser, que xa lle digo que veremos, pois que fale a empresa e a empresa pois dirá se sigue, como decían por aí, en precario ou non sei como é e bueno, e xa está, non hai máis cuestións. Votamos a proposta, non? Sí, a ver, sí, señora Rego, un segundo turno queren sobre este tema, non? Quere vostede un segundo turno? Vostede, señora Franco? Moitas gracias, señor alcalde. Que iban a ter que estar en precario o dixeron vostedes na comisión. Dixeron que íbamos tarde, porque o contrato se acaba en setembro e teñen que sacar a licitación. Sí, pero unha cuestión é que non haxa... Pero que non haxa... Eu lle pido, por favor, a vostede... falar de sacar a licitación ou non sacada. Si me deixa, eu lle volvo a explicar. Que teñen que estar en precario o dixeron vostedes, non o dixen eu. O dixeron vostedes. Que vamos tarde, o dixeron vostedes na comisión. O están asumindo ahora porque o contrato acaba en setembro. E teñen que sacar a licitación. O que temos no expediente non son os pliegos da licitación. Temos unha memoria, pero non sabemos como vai a salir esa licitación. Nós o que pedimos, e creo que tampouco é nada extraordinario, é esperar, ter os pliegos, porque mentres non teñan os pliegos, a empresa non vai a poder contratarse. Ou estou equivocada. Ou poden contratar sin os pliegos. Entón, eu esperaría a ter os pliegos, temos un pleno a finales deste mes, me parece, creo que nos retrasamos 15 días, tampouco creo que sexa como para botarnos aquí a perder, e nos presentan os pliegos e podemos aprobar os pliegos e a consignación presupuestaria. É así de sencillo. O que non nos poden pedir é que lles aprobemos cartos a cegas, que é o que parece que pretenden que coa oposición que sexa a súa marioneta e que veñan aquí e que lles teñamos que aprobar todo a cegas. Creo que non estamos pedindo nada do outro mundo. Pedimos saber como van a ser os pliegos, como se vai a sacar este contrato e aprobar a partida presupuestaria. A piscina, se pecha ou non pecha, pois será responsabilidade súa porque se acordaron tarde de facer esta contratación. Moi ben, moitas gracias, señora Franco. Sí, dígame. A mí gustaríame explicar, decir que a mí parece moi ben que se teña ese control riguroso, pero parece ser que este control riguroso depende de quen esteña gobernando. Aquí o que se trata é de dotar a partida presupuestaria para a adxudicación do mantenedor da piscina. Vale. Recordemos cando se fixo a adxudicación dos contratos de limpieza, que se iban a aprobar as bases interconsignación presupuestaria. Recordamos cando estivemos dicindo que non eran operativas e ora estábamos vendo as deficiencias que teñen os contratos de limpieza. E simplemente tamén lle estamos pedindo, xa que parece ser que nosotros somos unhos gángsters, que nosotros gastamos os 196.000 así por así, vai destinado ás bases ás bases para a adxudicación. Va a modificar algo vostedes nas bases de execución? Que se vai dicir? Que van regatear nas horas, pero que despois vamos á adxudicación e ao mellor as empresas non lles interesa e quedamos igual como estábamos. É dicir, eu creo que os técnicos son conocedores e van facer as mesmas condicións e as mesmas cláusulas que foi cando se contratou o ano anterior. Hai 4 anos. Evidentemente, hai 4 anos non é o mesmo coste que hai agora, porque a min non me gustaría que me estuveran pagando o mesmo que hai 4 anos. Como comprenderán. E eu creo que tamén, xa que estamos os 13, para iso, xa pode pasar o dos proveedores, que a ustedes lles pareza que é moi excesivo todos os gastos e todo iso. Eu tamén estuve na oposición e dixeno moitas veces, porque a miña labor era da oposición. O señor Xala ainda non sabe o que é gobernar, pero vostede, señora Franco, sabe o que é gobernar e sabe onde se ten que poñer, en que papel se ten que poñer cando está dun lado ou cando está no outro. Iso non me vai discutir eu nin vostede. Mas experiencia teño en oposición, que é vostede, unha cuanta. E é ao sitio mellor para estar tamén en política, na oposición.
Con todo isto, quero dicir, hai unha memoria, e aquí na memoria, que parece ser que o reloxo teria que ir incluído aquí, dígame onde vai o reloxo, porque eu ou estou xa nubilada con tantas horas, ou non sei onde metemos aquí o reloxo, porque na comisión, xa que se refiren vostedes á comisión, din, é que o reloxo teria que estar. Pero aquí pon, materiales e equipamentos para a medición regulamentarias de cloro, temperatura, humidade, turbidez, pH e todas aquelas que regularmente poden exixirse por parte das administracións competentes. É dicir, un reloj de area, hai no de 20 euros, claro, en Amazon, e de 50 tamén, pero na sauna ten que estar nunhas características específicas e ten que estar como aislado de toda calquera humedad que poida haber. E ese, o de 20 euros e o de 50 euros, non cumple. E se teñen tamén calquera dúda a respecto dos pliegos, como oposición que sodes e como concelleiros que sodes, podedes poñervos en contacto cos técnicos que gustosamente vos lo van a explicar. Non teño máis nada que dicir. Moitas gracias, señora Rego. A ver, este tema eu creo que non se está enfocando ben, porque o estamos vendo aquí dunha maneira clara, non? O que traemos aquí é 196.000 euros que se necesitan para o contrato da piscina. Sin isto, eu non podo facer unha providencia de alcaldía donde vayan as bases e que van a vir a pleno. E aí vostedes, se non queren ou lles parecen malas bases, que xa digo que non as facemos nós, que as fan os técnicos municipais, igual que as fixeron fai 3 anos. Que me imagino que non foi nin o señor Muras nin o señor Cao que estuveron aí facendo isto. Serán os técnicos os que saben deste asunto. Home, se llevamos a decir ao alcalde ou ao concejal que faiga todo, pues, home, me parece pues, algo que é totalmente surrealista. O que traemos aquí é dotar de 196.000 euros para o contrato anual da piscina municipal. Eso é o que traemos. E aquí estamos falando vostedes de base tal. Eso é o seguinte procedimento. Que o que estamos vendo nas esas. Para eu poder iniciar o procedimento de bases e de todo iso, que logo vostedes, señor Xal, se non lle parecen adecuadas ou tal, aí é onde se discuten e teñen que vir a pleno. Aí é onde realmente vostedes, pois, oye, isto o tal, ou os facemos máis estritas, ou aí estes gastos, pois eu creo que teñen que ser a empresa, aí se pode discutir todo isto nas comisións que temos previas, ou incluso en algunha reunión que se poida facer. Pero isto non é para nada diso, isto é para coller eses cartos e deixalos apartados, para que logo podamos iniciar o trámite do que é o contrato da piscina. Simplemente era isto. Por tanto, sin esta parte, xa non hai nada da outra. Nin se vai a facer unha providencia de alcaldía para generar as bases do que vai a ser o contrato, nin nada parecido. Eu agora, falando ca señora secretaria, ca señora interventora, pues, claro, elas o que dice é que estamos neste punto. O punto é agora 196.000 euros para ese contrato. E logo salirán esas bases na providencia de alcaldía. E tamén teñen que vir a pleno. E aí votarán vostedes, pois se están de acordo ou non, ou modificar, ou o que sea, que vostedes pensen que hai que modificar. Non hai outra cuestión. Pero se vostedes queren, adiamos. Pero aí non hai base ninguna, ni nada deso. Nosotros temos as bases das que fixeron estes contratos anteriores, e por esas bases se están facendo estas bases novas. Que se poden modificar esas bases, por suposto, pero no siguiente procedimento. Non agora, porque agora non ten lógica ninguna. Eso é o que me dicen os técnicos municipais, que son os asesores, a parte de secretaría e a parte de intervención, que, como ben saben vostedes, pois están aquí pois para axudarnos en estas cuestións, porque a veces os concejales, oye, non sabemos de todo, e, oye, pois nos teñen que dicir, oye, mira, o que estades facendo non é o que estades dicindo, estamos facendo esta parte. Por tanto, eu creo que se non estamos de acordo na cantidad, eso é outra cousa. No, non nos parece bien 196.000, queremos que sean 130. Logo, se queda desierto e non ven naide a coller o contrato, pois cerraremos a piscina porque quedou desierto. A ver, o señor Xal, con bon criterio, decía, bueno, pois recolleron a suba salarial. Claro que hai que recoller, porque senón, quen vai vir a ese contrato? Que empresa vai vir a perder cartos? Ninguén. Por tanto, eu creo que temos que poñer encima da mesa algo de sentido común, no sentido de que non seamos solamente ou nos ocequemos en cuestións. Eu creo que nos estamos aquí para axudar todos, para sacar adiante cousas importantes. Creo que a piscina é moi importante para moita xente en Ortigueira, para moita xente,
de todos os colores e de todas as edades. Por tanto, eu creo que debemos de pensar o que estamos facendo. Adiar isto é adiar o precio. Non se fala de bases. Iso pasa unha vez de que haxe ese crédito, entón se genera unha providencia de alcaldía onde se vai a elaborar esas bases. E a partir de aí, pois se pode negociar pois o que queiramos, e se non estamos de acordo, pois votar en contra das bases ou votar a favor ou o que nos dé a gana, non? Pero eu penso que aquí, e según nos dicen as dúas persoas responsables da asesoría jurídica e da asesoría económica, pois isto é. Pero bueno, estamos en libertad de facer o que queiramos. A proposta de adiar era do BNG e de alguén máis? De Primeira Ortigueira? De adiar o punto? Sí. Imos dar un voto de confianza, imos retirar esta petición de adialo, por un voto de confianza. E despois, se non cumpren, pois xa veremos o que pasa. Eu lle agradezco explícitamente, ainda que en nombre dos veciños como alcalde de Ortigueira, en que faigamos este ejercicio de responsabilidade e que non nos deixemos levar solo polo tema político e demais, sino que temos uns asesores que eu creo que están aquí para que nos axuden. Ahora nos axudan e o vexo claro que podíamos montar unha bastante importante e a mellor sin querer facelo, ¿no? Porque non sabían exactamente onde nos íbamos a meter en este sentido. Vamos a votar logo o punto que... Sí, perdón. Ana, sí. Palabra, señora Franco. Eu estou de acordo co concelleiro Marco en darlles ese voto de confianza, pero tamén me gustaría que... Bueno, pois igual que nos les damos este voto de confianza e bueno, nos abstendremos neste punto, gustaríame de que antes que chegase o pleno no que van a presentar as bases, fixéramos algunha xunta de portavoces e nos presenten as bases, podamos mirarlas con tempo, non con 2 días a toda presa sin tempo para mirar as cousas. Entón, digamos que a confianza, a ver se somos capaces de que vaya nos 2 sentidos. Que eso, antes de que sexa o pleno de presentación desas bases, pois con tempo suficiente nos chamen, nos xunten, poidamos entre todos acordar esas bases e facelas, bueno, aprobalas despois por unanimidade. E xa lles adianto que irán os técnicos municipais, porque eu, como poden entender, pois, de bases deste tipo de instalacións, pois, non teño moita idea e para iso están os técnicos municipais que son os que teñen que decir realmente pois as cuestións, aínda que nosotros logo poidamos aportar cousas que se nos ocurran e que sean interesantes, e eu espero e desexo que seguramente será así en beneficio da cidadanía de Ortigueira, non? Vamos a pasar logo o voto deste punto. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Prospera o punto número 6, contrato piscina polo importe de 196.216,02 euros. E pasamos ao último punto da orde do día, que é o punto número 7, expediente 1815/2024, modificación orzamentaria mediante crédito extraordinario 46/2024, CE 8, traxes do GES. Ten a palabra a señora secretaria para que dé a lectura ao dictame da Comisión Informativa de Facenda, Patrimonio e Persoal do día 3 de setembro do ano 24. Gracias, señor alcalde. Dase conta da proposta da alcaldía que de seguido se insire. Ante a existencia de ditos gastos que non poden demorarse ata o exercicio seguinte, expediente 1815-2024, a adquisición de traxes para o GES, para os que non existen crédito no vixente orzamento da corporación, e dado que o Concello dispón de remanente líquido de tesorería, faise precisa a modificación de crédito desde bandito orzamento baixo a modalidade de crédito extraordinario e suplemento de crédito. Visto que no expediente consta memoria da alcaldía no que se especifica a modalidade de modificación do crédito ou financiamento da operación e a súa justificación. Informe de intervención polo que se informa favorablemente a proposta da alcaldía e informe de intervención sobre o cálculo de estabilidade orzamentaria. Ademais, queda acreditado o cumprimento dos requisitos que establece o artigo
37.2 apartados A e B do Real Decreto 500/1990 de 20 de abril, polo que se desenvolve o capítulo 1 do título 6 da Lei 39/1988 de 28 de decembro reguladora de facendas locales en materia de orzamentos, que son os seguintes: o carácter específico determinado de gasto a realizar e imposibilidade de demoralo a exercicios posteriores, a inexistencia do estado de gastos do orzamento de crédito destinado a esa finalidade específica, que deberá verificarse no nivel en que estea establecida a vinculación xurídica. Visto canto antecede, considérase que o expediente seguiu a tramitación establecida na legislación aplicable, procedendo a súa aprobación inicial polo Pleno de conformidade co disposto no artigo 177.2 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locales, aprobado por Real Decreto Legislativo 2/2004, 5 de marzo, no artigo 22.2e da Lei 785 de 2 de abril, reguladora das bases de réxime local. En consecuencia, propoño ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar inicialmente o expediente de modificación de crédito na modalidade de crédito extraordinario suplemento de crédito financiado co cargo ao remanente líquido de tesorería resultante da liquidación do exercicio anterior de acordo co seguinte resumen: Protección Civil Vestiario 18.077,40 euros. Esta modificación financiase con cargo ao remanente líquido de tesorería nos seguintes termos: altos en conceptos de ingresos, remanente de tesorería para gastos xerais 18.077,40 euros. Segundo, expor este expediente ao público mediante anuncio no Boletín Oficial da Provincia por 15 días hábiles, durante os cales os interesados poderán examinalo e presentar reclamacións ante o Pleno. O expediente considerarase definitivamente aprobado se durante o citado prazo non se presentan reclamacións. En caso contrario, o Pleno disporá dun prazo dun mes para resolvelas. Terceiro, unha vez sexa aprobado definitivamente, será publicado no Boletín Oficial da Provincia para a súa entrada en vigor e a aplicación aos correspondentes créditos con cargo ás explicacións dos estados de gastos do orzamento municipal 2024. A Comisión Informativa de Facenda, Patrimonio e Personal, por 2 votos a favor dos concelleiros do Grupo Municipal do PP e 4 abstencións dos concelleiros do Grupo Municipal do PSDA-PSOE e de primeira ortigueira do concelleiro integrante do Grupo Municipal Mixto, señor Sal Orizales, acorda dictaminar favorablemente dita proposta e propoñer ao Concello Pleno a súa aprobación nos propios termos. Moitas gracias, señora secretaria. Ten a palabra a señora Rego. Bueno, pois nada, trátase de dotar partida para a compra do equipamento do GES para facer a súa labor de cara a prestar a seguridade en todos, intervenir nos incendios que poida haber en situacións de emerxencia que estaban caducado desde fai anos. E nada máis, está o importe o que corresponde. Moitas gracias, señora Rego. Ten a palabra o señor Marco Xal. Moitas grazas, señor alcalde. Con respecto ao punto anterior, aí se ve que cando dan as explicacións ben, a oposición tamén responde ben. Pero cando nunha comisión preguntamos e non responden ben e non aportan a información, pois dificilmente podemos responder afirmativamente a cousas a cegas. Pero volvendo ao punto, mira que fácil era traer ben esta factura. O fácil que era. En tempo e prazo e polas canles adecuadas, sen metelas no lote de 60 páxinas de facturas, como xa fixo, ou volvéndonos ao pleno maldito ese, non?, de maio, que dixo que os traxes estaban caducados desde 2011, fai 13 anos. Sí, no pleno dixo 2011. E na última comisión dixo que desde 2014, 10 anos. E trouxo esa factura de forma urxente o que foi o 26 de maio, creo que foi o pleno. O 26 de maio, a escasas horas de que fose o pleno, vía urxente, sabendo que os traxes estaban caducados ou ben fai 13 anos ou fai 10 anos. Despois, justamente hoxe, aparece, porque me deu por mirar a documentación, porque vostedes poden pensar que non, pero sí que estudo os documentos e os reviso continuamente. E justamente hoxe, non sei a que hora, subiron 2 facturas ou 2 custes dos traxes, pero en principio había unha que era do 31 de xaneiro deste ano, do 31 de xaneiro. Houbo pleno en xaneiro, houbo en marzo, houbo en maio, pero pasando todos eses meses, ocórreselles metelo vía urxente en maio, as casas horas do pleno. Claro, despois a culpa de quen é? Da oposición, porque
pide adiar o punto, entón, mira que mal é a oposición que non me deixa traballar. Pero claro, nós temos que traballar con todo. No. Eu sinto, pero non. Temos unha responsabilidade e dixémola cando tomamos posesión. Fiscalizar o goberno e facer as cousas ben. E meter unha factura do 31 de maio e do 31 de xaneiro vía urxente en maio, antes do pleno, non é facer as cousas ben. Eu sinto moito, señor alcalde, por iso non é facer as cousas ben. Pero, bueno, volvendo ás facturas, de hoxe, xurdeme outra dúbida, que unha é do 7 de febreiro e outra de mediados de abril. Con cal nos quedamos? Me están comentando que son orzamentos. Vale, orzamentos. Claro. Vale, pero, entón, primeiro temos unha factura e despois os orzamentos. Sempre se collen tres e se colle máis barato, claro. Vale. Vale, perfecto. Sí, pero eu digo que como queren que estudemos os puntos ou que os tratemos se de repente meten o documento e as casas horas do pleno meten outros dous. Mellor que lle comente a señora secretaria que é a funcionaria e lle pode explicar o asunto técnico. Na comisión, non recordo se foi o señor Sal ou algún outro concelleiro, preguntaron se só había un orzamento para estes traxes. O señor Ponce dixo que tiña dous máis e comprometeuse a subilos ao expediente do pleno. E foi o que se fixo. Vale. Eses dous que aparecen hoxe son os orzamentos que o señor Ponce tiña pedidos, pero que non había metido no expediente do suplemento e que se comprometeu a subilos. Moitas gracias, señor Xal. Pois, a pesar de saber que os traxes estaban caducados desde fai 10 anos, vostede estivo no mandato anterior e leva máis dun ano no goberno. En todo caso, a culpa é súa, pois sabendo que estaban caducados desde fai 9 ou 12 anos, ainda estou, bueno, xa non estou esperando a que me diga a data, porque é o de menos. O importante é que o equipo GES teña eses traxes e que os poida utilizar. Pola nosa parte, treo o voto a favor de renovar todo o material do persoal deste Concello para que teñan as mellores condicións laborais posíveis, pero non lle imos permitir que lle siga botando a culpa a oposición das cousas que vostedes fan mal. Moitas grazas. Moitas gracias, señor Xal. Ten a palabra a señora Ana Franco. Moitas gracias, señor alcalde. Nós non vimos os presupostos porque hoxe a mediodía ainda non estaban, non sei cando subir. Pero, bueno, en todo caso, damos por vos os presupostos. Bueno, eu non os vi. Bueno, sería a última hora da mañá, mellor. Bueno, da igual. En todo caso, damos por vos os presupostos. Bueno, eu... Si, me deixa seguir falando? Gracias. Eu recordo aquel pleno de maio que vostedes despois, por suposto, se cansaron de decir que votábamos en contra de que o GES tuvera traxes, como sempre, faltando a verdad, porque o que fixemos foi votar en contra da urxencia dun punto que nos meteron, como ben dixo o concelleiro do BNG, a última hora, sin avisar, sin decirnos nada, en maio, un presuposto do 31 de xaneiro, pois, eso, a escasas horas de que se celebrase o pleno. Non nos dan tempo de mirar as cousas, de examinalas e de poder ter o noso criterio, e por iso votábamos en contra da urxencia. Non, en ningún caso, en contra de dotar ao GES dos traxes necesarios. De feito, isto foi en maio, volvimos a ter varios plenos despois, e outra en setembro, xa, aquela urxencia que tiñan de 2 horas naquel momento, despois se lles pasou a urxencia, porque pasaron desde maio, pois, xuño, xullo, agosto, setembro, 4 meses. Ben, en todo caso, esta vez o presentaron como tiña que ser, e nosotros, por suposto, que estamos de acordo en facer este gasto tamén con cargo remanente, dotar ao servicio de emerxencia de todo o equipo necesario. Igual que lles pedimos no seu día, no pleno sobre o salvamento e socorrismo, que dotaran do equipo necesario aos socorristas, que lle recordo que en algún momento tamén será necesario habilitar partida presupuestaria para a adecuación das praias, para o tema do balizamento, das casetas, das pasarelas, de todo eso
que a xente que traballa no Servizo de Salvamento e Socorrismo necesitará, a ver se conseguimos que o ano que ven poidan traballar en condicións de seguridade e non como este ano. Dende o GES tamén nos transmiten que teñen que mellorar outras cousas, nos falan da necesidade de RPT, da que non sabemos nada en todo o mandato do goberno Calvin Rego. Eles necesitan que se recoñezan, entre outras cousas, certas condicións laborais de traballo que a día de hoxe non teñen recoñecidas. Entón, se sirve de algo, tamén dende aquí lles pedimos que avancen un pouco nese tema e que miren un pouco non só polos traxes, que está moi ben, senón tamén polas súas condicións laborais. Moitas gracias, señora Franco. Ten a palabra o señor Cao. Moitas gracias, señor alcalde. Bueno, nada que decir neste punto, simplemente decir que no expediente do pleno non está os dous presupuestos que están subidos, aquí non aparecen, ou a min, vamos, pero bueno, vamos dar voto de confianza. Sí que está. Claro, sí que aparecen. Hay que leer os plenos. No hay que leer nada, lo tengo aquí. A ver, lo tengo. Por favor. A mí no me... Señora secretaria, por favor, coméntele al concejal. En o expediente de pleno en documentos ten unha carpeta que pon documentación complementaria solicitada polos concelleiros pola comisión. Na comisión? Como que non? Sí que está. No expediente pleno 2024-9. En documentos. Sí, vale. Pues se abre esa carpeta. Sí, tranquilo, hombre, sí. Si no estaba dudando de su palabra, hombre, no se ponga nervioso, que no dudo de su palabra. Y bastante podía dudar, pero no dudo, no se preocupe, y menos del personal del concello. De usted podría dudar, pero del personal del concello no dudo. Muy bien. Y no simplemente iba a explicarlo, nada más. Pero están, sí que están, sí. Y lo vuelvo a decir, de ustedes no me fiaría, pero del personal perfectamente me fío, perfectamente. No desconfío para nada. Pues nada, sí, seguramente, Isabel, sí. Estás mejor callada, sí. Nada que decir. Nos alegra mucho que tengan los trajes el GES y todo el material necesario que necesiten para su desempeño de su gran labor, tanto ellos como cualquier personal del concello. Y nada más. Moitas gracias, señor Cao. Ten a palabra o concelleiro de Obras para comentar este asunto. Moi boas. Ben, o resto dos presupostos son de febreiro. Vale. Teño bastante traballo, entonces vin ontes de noite a propósito, porque efectivamente había quedado en subilos. Bueno, fue ontes de noite, mandeillos por email a Luisa para que os colgara hoxe pola mañá, e deulle erro e tuve que andar buscando outra vez, o sea que por eso igual non estuveron desde primeira hora. Ben, quería explicar un pouco o punto do 30 de maio da urxencia, vale? Porque además son responsable de ese punto, non? En ese punto iba un amaño de abastecemento no campo do hospital de Céltigos, que me pediu Viacua. Estaban facendo esa pista, vale? Estaban facendo esa pista e Viacua me di que hai un tramo aí xusto despois da pista que están facendo que se podíamos amañala. Isto era un venres, o pleno creo que era un mércores. No, é un venres, bueno, non sei, máis ou menos. No, o pleno era o venres, pero este foi o venres anterior. Me dimos de Viacua que a ver se podía meter unha pequena partida para amañar un abastecemento aí, aproveitando que estaba a empresa aí facendo a obra. Hai outra obra que tamén me pediron do Concello, do CEIP, do Colexio, que simplemente con que vayan para a semana a zona infantil verán o que falta aí. Entón, tamén iba por urxencia ese amaño para deixar a zona infantil do CEIP en estado correcto, non? E todo eso tamén foi un venres. Entón, eu falo que as empresas, claro, teñen que facer os presupostos, non é tan rápido, teñen que cuantificalos e logo temos que indicarlle á interventora o importe, vale? Cando están con todo iso, os PAS os consigo un martes, aí a urxencia, por eso se mete o punto por urxencia, non un punto normal,
Vale. Resulta que me dou conta de que non iban os traxes do GES. Que culpa miña. O sea, que asumo o erro. E por iso lle pedín, e máis fixo un esforzo a secretaria, a interventora, que me explicou que non é tan fácil poñer outra cousa máis que hai justificado, que hai moito traballo detrás diso, non? A pesar diso, meteuno tamén por urxencia. Esas tres cousas, que era a urxencia, que vostedes votaron en contra, non lles pareceu urxente. Vale. Entón, hasta certo punto incluso entendo o voto do primeiro Ortigueira do Bloque, non lles parecía urxente, tampouco sabían moito máis do punto. Ora, o PSOE, sabendo que 10 anos arriba, 11, 12, non sei cantos anos levan caducado os EPIs, non sei, non tuveran a mínima intención de axudar aí, bueno, en fin, alá eles. Por favor. Alá eles. Sí. Nós nos retrasaríamos un ano, pero non 8. Eso o teño clarísimo, porque agora vamos a ser culpables de que non teñan os EPIs. Señor Cao, non está... Perfecto. Señor Cao, non está... Desde o 2015 ou 23... Señor Cao. Verdad. Señor Cao. Porque hai que buscar os cartos tamén. Señor Cao. Vale. Señor Cao, non está no uso da palabra. Entón, igual que me manda un WhatsApp, por exemplo, para pedir que non sei que, de unha pista non sei que, me pudo haber preguntado esta urxencia de que vai. Entón, lle explicaría que os veciños de Céltigos non queren roturas de tuberías no campo da Silva. Vale. E tamén lle explicaría que a famosa obra do colexio pois quedou coxa. Vale, moi fácil, vai a infantil e xa o verán a desfeita que quedou ali. Vale, eu coa sana intención de amañalo. Vale? Porque agora o problema é que como as empresas estaban ali se podían facer, que por eso é urxencia. Agora que pasa? Non hai empresa que encontre que mo faga en tempo e forma, era buscar os cartos e todo o rollo, vale? Daquela era fácil facelo. Non lles pareceu urxente. Vale? Entón somos culpables de 9 anos mínimo de sin EPIs, os do GES. Moitas gracias, señor Jaime Ponce. En este punto, unha modificación de crédito de 18.077,40 euros está destinada a adquisición de equipamento para os membros do GES que garante a súa seguridade en caso de ter que intervir en incendios e outras situacións de emerxencia. O equipo con que están actualmente está caducado e entendemos que era totalmente imprescindible renovalo. Eu o que non entendo é onde está o problema coa urxencia. Porque en maio, e xa ven vostedes que pedimos presupostos con anterioridade, como vostedes acaban de dicir, en xaneiro, en febreiro e demás. O GES nos dice, cando chegamos e fan unha serie de reunións con nós por moitos asuntos, un deles que nos plantean é este, non? Do medo que teñen para ir a intervencións donde haxa lume, que como ben saben vostedes pode ser en calquera ocasión, como tuveron en Somozas e en moitos sitios, incluso lume químico, que como saben vostedes é moito máis complicado, e tuveron que ir cos traxes ou sin traxes, porque como estaban caducados de facía moito tempo tal. Eu como alcalde son responsable de que a xente vaya a cumplir cos seus servicios nas mellores condicións. Por lo tanto, os EPIs de seguridade en maio, a época dos incendios, saben vostedes que sempre se dan a partir de ese mes e ata que pase setembro ou outubro, verdad? Pois o que nos decía o sentido común era metelo por urxencia tamén, para que tuveran os equipos o antes posible. Eu lle recordo que levamos aquí 14 meses en este mes e empezamos con tema este cando o GES nos dice en que condicións teñen os equipamentos, os vehículos, etc. E a partir de aí empezamos a traballar con estes asuntos para que tuveran no brao as mellores condicionantes e a urxencia para min está clara. Eu creo que para calquer veciño está clara. A partir de que haxa un incendio de maio en adiante hasta hoxe, Dios quixo que non houbo ningún e non houbo que utilizar ni lamentar tal, aínda non os temos, o sea, isto é un orzamento e os teremos que adquirir e demais, aínda vai para un tempo. Todo o que pase en esa relación, oiga, eu o trouxen aquí como responsable e alá cada un ca súa responsabilidade, que cando votamos temos responsabilidade co que votamos. E que, como dixo o señor Xiali, é certo que os EPIs, además de esta entidade, traxes inífugos para ir a pagar no lume. Cuidado, que non estamos falando
de calquera cousa, e que se non os teñen van a ir nunhas condicións de poñer en perigo a súa vida, máis de que habitualmente o fan, porque se foran cos traxes seguirían poñendo en perigo a súa vida, pero terían unhos traxes que os salvagardan de calquer tipo de contingencia. Pero por aquela decisión non se sabe moi ben por qué, pois pasaron as cousas que pasaron e que a partir de este mes, de estes días, pois empezaremos e espero que en breve tempo teñamos eses traxes para poderlos entregar e o pleno, espero que todos votemos a favor, porque non pode ser de outra maneira. Tamén recordarlle a señora Franco que isto non é unha inversión, señora Franco. O que dice a señora interventora de que voto negativo, verdad, o reparo, verdad, dice vostede que era inversión, agora non é inversión, e vostede, pois, a ver que vai a votar, se mantén. Non sei, digo, eu fago uso das súas palabras. Antes dixo, está grabado, dixo que si era inversión, agora non o é, e vai vostede cambiar. O que lle dix non está no uso da palabra, o que lles dixen antes. O lunes é de unha maneira, o martes, o jueves é de outra e o viernes xa veremos de que. Vamos a votar o punto. Votos a favor dos traxes do GES. Unanimidade, prospera o punto. Non habendo máis asuntos. Señor alcalde, quisiera hablar con la señora Franco. Si puede después, es que este no tiene ni ruegos ni preguntas. Fuera, si quieren, pues pueden comentar o en el siguiente pleno. No, porque quisiera que... Muchas gracias. Moitas gracias a todos. Esperen un momentiño que os veciños da Madalena queren decir alguna palabra. Darles as gracias ao señor alcalde e aos conselleiros por permitirnos asistir a este pleno tan guai, tan ameno, pero vamos moi preocupados nunha cuestión. A cuestión é que vemos que este ayuntamiento faltan de cartos. E vemos que os cartos vanse comprando un reloj, en cafés, en carpas, en detalles. Entón eu quería, pola parte que a mí me toca, irónicamente, darlle gracias á Consellería de Cultura, porque cando se fixo a inauguración das maquetas tuve un certo ayuntamiento, entón eu quería participar para que o ayuntamiento non perda cartos, devolver ese costo a tesorería, se pode devolver eses cartos para que o ayuntamiento non perda cartos, porque non é cuestión de que... Pois, moitas gracias. Moitas gracias, señor Ramón. Gracias. Se me hemos regalado el corazón. Hoy era.